Hoxe en Retrato Sonoro, en Da Cepa a Bodega con Jorge Marcote, trasladámonos a un lugar cargado de historia e non vos imaginades a ilusión que nos fai gravar nun lugar como este e cun persoeiro como Luís. Luís Cougil ou Congil? Porque vexo de moitas formas... Congil é un apellido multiforme porque as grafías é un topónimo de cerquiña de aquí do Ribeiro, que é de Cartelle, en onde hai dous povos, Couchil e Couchiliño. Entón é un topónimo que se dispersou por montaña abaixo, tanto cara a Celanova como cara aquí Ribadavia e Ourense. E claro, as grafías e os grafismos ao longo dos séculos deron, non te podes imaginar o que ter un apellido raro e velo de todas as maneiras posibles. Na miña familia desde sempre foi Congil, con N, con NG. Eres periodista? Xornalista, sí. Xornalista, estudioso, un entusiasta. Eu penso que tamén se che podía definir perfectamente solo escoitándote falar no audiovisual ao que poden acceder, e despois no libro notase unha barbaridade. Viticultor neto e fillo de viticultores. Entonces, os traballos da viña son unha procelosa ocupación do calendario, porque a viña sempre ten algo que facer. Entonces, inda que logo non teñas a viña, sí que sigues sendo un viticultor toda a vida, inda que sea de outros aspectos, como no meu caso na historia do viño, non? Claro. Era unha das preguntas, precisamente, por que chegaches a ser un divulgador da historia, da cultura do viño, e xa o estás dicindo, non? Por tradición na miña casa había viño, como en casi todas as casas galegas, foran mariñeiras ou labregas, foran de interior ou de montaña ou de val, casi a principios do século XX. Pensa que o consumo de viño por habitante ano en Galicia era de 90 litros. O viño era un alimento, o viño era un aporte calórico dunhas 600 calorías ao día, que pode ter un litro de viño, un litro de viño con unha graduación moi inferior a da hora. Era unha garantía de salubridade, porque evitabas consumir agua que podía estar corrompida. O cólera e o tifus todavía foron, ata ben entrado o século XIX, un motivo de pandemias en toda Europa e no mundo. Entonces, hoxe, sitios que hoxe nos poden parecer insólitos, outros non, porque o van recuperando o cultivo do viño, como as Mariñas Betanceiras ou como as terras de Navias, sempre que se van incorporando, pero zonas de 1100 metros, aldeas en Manzaneda, no alto de Vilar de Bos, ou que ves o mellor unha pedra de penso de prensa de trave facendo de esquina angular, de pedra angular dunha casa. Pero aquí houve viño. Sí, o viño había en todas partes. Pois como eso, eu era dunha familia tradicional que, como a todas, tiñan viño, e sí que ao marchar a estudiar a Santiago me desvinculei, pero despois é un tema no que calquera pequeno avance que iba salindo, cando, como din os expertos en marketing, o importante hoxe da botella de viño que está fora da botella. Por suposto, o viño ten que ser bo, ter a súa expresión varietal e a súa singularidade, pero a construción do relato do viño sí que sempre me chamou a atención, e niso a historia é fundamental, e dai ven un poquinho a raíz da miña pequena afición por a historia do viño. Bueno, gracias a Ana, volte mencionar, porque moitas grazas por as axudas, porque, ahora xa mencionaremos, explicaremos onde estamos para que quede todavía máis claro o esforzo que está facendo todo o mundo por estar hoxe aquí. Benvido a Retrato Sonoro e o serial do viño da Cepa Bodega. Jorge Marcote, boas como sempre, sentí este serial sería imposible, pero curiosamente este é o primeiro episodio da Cepa Bodega na que ti non me conseguiche a entrevista. Se empezar a retroalimentar, moi contento, porque eu, por suposto, non se hemos chegado nin a este sitio, nin a este persoeiro, nin toda esa historia de coñecemento que estamos, que non empezamos e xa hemos recollido del, que claro. É espectacular. Sí, xa empezamos a darlle pé e xa empeza a mostrar todo ese coñecemento, eso está claro. Houbo que levantar teléfonos, preguntar a persoas e institucións, como na que estamos hoxe aquí. Non vexades a ilusión que me fixo chegar a Luís, porque, supoño que para facer estas pescudas de a ver con quen hai que falar ou tal, ti no teu traballo, sobre todo cando faz esas labores de investigación e de campo, entre comillas, hai que chamar moito e visitar moito. Sí, a verdade que tamén, como no presente do viño galego, vimos unha edade de ouro para a investigación, porque internet facilitou moitas cousas, sobre todo agora, dese traballo de produción de poder acceder a xente
xente. Antes había que ter unhas agendas daquelas que daban voltas que te salen nas películas de investigación xornalística estilo Watergate, non? Oxe acceder ás non tanta información que sigue estando nos arquivos e sigue estando nos, pero as persoas que che poden abrir as portas de información cun poquinho de práctica e de malicia mellorou moito, porque podes acceder hasta, imaginemos que non conocemos a alguén no Valle de Napa e queremos contactar con el porque, eu que sei, descendente de galegos está facendo ali un albariño. Pois, partindo así de cero, nos anos 80, habería prácticamente que empezar a acudir a un consulado, non sei, habría que empezar a tirar dun fío dunha madela que, Dios mío. Hoxe en día xa directamente podes ir prácticamente por redes sociales a buscar ali no sitio e a mellor xa tarde estar falando con el. Entón, nese sentido, mellorou moito. Tamén hai un acceso á documentación escrita e hai unha centralización da información, como esta casa na que estamos, do Museo do Viño de Galicia, que é unha singularidade moi grande. Por certo, hai que, aparte de agradecerlle que nos permita estar nesta magnífica lareira de antigua rectoral de fondo que leva aquí 1000 anos facendo viño para levar a Santiago, unha historia moi bonita. É singular porque é o único museo en España que representa o viñedo e a expresión vitivinícola de toda unha comunidade, das 5 de Ose, das 5 IXPs, 10 comarcas vitícolas. Entonces, volvendo ao principio do razonamiento, esta centralidade permite que se poda chegar moitísimo máis rápido á información e facer investigacións máis profundas desde unha institución unipersonal, como é o meu caso, non? Xa. Nun primeiro momento, Jorge Meixó, pensamos que era interesante, aparte de, digamos, falar con todos os profesionais do sector cos que nos relacionamos, era, pois, facer un episodio sobre a historia do viño. E claro, a miña primeira opción ou primeira idea foi falar coa xente responsable do Museo do Viño pola labor divulgativa que precisamente teñen os museos. Pero dixéronme, no, pero mira, casi vai ser mellor que fales co autor do libro A maravillosa historia do libro en Galicia. E claro, eu, coincidencia xusto dese fin de semana, vin a presentación que fixeches do libro coa región. E a verdade é que foi unha sorpresa super agradable porque digamos que foi algo, pois, non sei se absolutamente casual, que seguramente non, porque ao final cando un empeza a estirar as mans van aparecendo as cousas, pois, por lógica, non? Por proximidade. Pero cando vin a ese señor que eres ti, facer esa disertación tan interesante en tan pouco tempo sobre ese repaso ao longo da historia do viño, dixen que sorte teño, porque a verdade é que contar contigo é un privilexio, Luís. Moitas gracias. O que sí é moi importante decirlle a xente, xa mencionaches ti, que saldrá sobre todo na peza audiovisual que se colgue polas redes sociales e tal, que estamos a gravar na Casa Reitoral de San Andrés de Camporredondo, non? Santo André de Camporredondo, no corazón da comarca do Ribeiro, en Ribadavia, e que a día de hoxe é o Museo do Viño de Galicia. Teño que agradecerlle tanto ao persoal do Museo Etnolóxico que é o de aquí, a Pilar, creo que é a Milagros, que son as dúas persoas cos que estuve falando, verdad que se portaron comigo estupendo e a verdad que facilitaron todo unha barbaridade. E a Ana, que é a Guardia de Seguridade que está aquí, a persoa encargada de velar pola seguridade do recinto, polo menos no día de hoxe, que a verdade é que está sendo moi amable e nos abre o museo para nós solos, que é un privilexio que é difícil de explicar. Pero bueno, non sei, Luís, se considerarías a opción de comenzar precisamente por que a elección de Santo André de Camporredondo para crear o Museo do Viño de Galicia? Pois é unha longa historia, pero é unha historia moi bonita, como casi todas as relacionadas co viño galego. Este inmueble ten perto de 1000 anos, foi posiblemente unha torre medieval sobre a que estamos agora, encima da parte da bodega, e despois en distintos períodos de ocupación estuvo sempre vinculado ao viño, como moitos outros inmuebles do Ribeiro, porque era unha zona históricamente moi privilexiada para a produción de viños de zona internacional durante todo o medievo,
e moitas órdenes religiosas tiveron aquí a súa pequena multinacional para facer viño e telo bo, desde a Orden dos Cabaleiros de San Juan, diversas órdenes religiosas de conventos e mosteiros de homes e de mulleres, máis alá de 25. Esta concretamente era a delegación e a arquitectura o deixa traslucir de San Martín Pinario, do mosteiro que está a carón da catedral e que de facto funcionaba como a sede eclesiástica de apoio a todo o feito xacobeo e a toda a catedral compostelana durante moitos séculos. Aquí tiñan a súa gran factoría de viño. Entonces estuvo moi vinculada co poder eclesiástico, que a historia de Galicia é co viño de Ribeiro que iba desde aquí a lá. Despois da desamortización quedou como casa rectoral e por a longa tradición cultural vitivinícola do Ribeiro, determinadas personalidades de Ribadavia e relacionadas co viño do Ribeiro e o Concello de Ribadavia empezaron a propugnar a creación dun gran museo que representara todo o viño de Galicia a finales do século XX. Foi un proceso longo de pala de 25 anos con moitos idas e voltas administrativas, entre elas cesións a longo plazo do Bispado de Ourense para que se pudera proporcionar o edificio a Xunta de Galicia que se pudera actuar nel, e ao final, hai 5 anos, por fin, despois do proceso histórico de Milanos e do proceso administrativo de casi 30, por fin se pudo abrir aquí este museo que é casi como se fora un pequeno satélite de un dos edificios máis nobles e máis impresionantes de Santiago de Compostela, porque San Martín Pinario, pensade que é o segundo edificio de pedra habitado na actualidade máis grande de España, despois do Escorial. Hoxe é un hostal monacal que acolla moitísimos peregrinos, pero iso foi ese gran centro de referencia do poder eclesiástico en Galicia. E aquí, que ten este pequeno satélite na comarca esta productiva de viño tan dilatada no tempo e tan famosa en toda Europa durante tamén moitos centos de anos, acabou sendo o atractor aquí deste gran escaparate do viño de Galicia que é. Como anécdota que polo que coñezo da historia de San Martín Pinario, os tentáculos, por exemplo, chegaban á terra onde eu son, que é Muxía, o mosteiro de Moraime, foi un dos mosteiros que pasaron a formar parte da órbita de San Martín Pinario, porque ali está o pino representado en tal, entonces a verdade é que fai idea, e creo que nos seus tempos, a min eso contaronme nunha visita guiada que fixe no museo en San Martín Pinario, tuvo seus máis e seus menos co Cabildo da Catedral polo poder que estaba adquirindo de tal, porque de feito a línea de altura do mosteiro tuveron que baixala porque a Catedral dixo, no, isto non pode ser máis alto que a Catedral. Enorme, e non foron varios ao longo da historia, pero en todo caso a súa historia como a súa proximidade geográfica e de cercanía e sempre estuveron moi vinculados. O que sí, me gustaría que é certo que hai sempre ou hai distribuídos pola xeografía de Galicia, non creo que este sexa o único museo do viño, pero sí que facía igual falta un museo como este que, digamos, que agrupe un pouco toda a visión global do viño, porque a tentación, supoño, de cada zona é facer un museo do viño vinculado a tentación é incluso a obligación difundir os valores locales. Si precisamente nos diferenciamos por o noso terroir e por a nosa singularidade das variedades, divulgar e estar vendendo comercialmente e culturalmente. Entón, non se rifa unha ca outra iniciativas, e de feito en Galicia está o Museo da Ciencia do Viño en Salvaterra do Miño, está o Museo de Cambados, hai un museo tamén en Monforte de Ribeira Sacra, hai distintas iniciativas e agora en plan enoturístico, non tanto de musealización, pero si a amosar as súas peculiaridades, está despegando en Rías Baixas especialmente o enoturismo dunha maneira brutal en Galicia. O que sí é necesario aglutinar e amosarlle a xente a singularidade global do viño galego como un fenómeno histórico, como un fenómeno comercial diferenciado de un xeito conxunto como fai este, e dos poucos que hai en España, por non decir o único, que representa a toda unha comunidade e que divulga os valores de toda unha comunidade. Ides ter que perdonar, pero non recordei que temos un espectador. Suso, gracias por estar outra vez, porque está ben ademais ter sabendo que temos a presión dun público que pode estar, atento máis alá, porque ás veces podemos ter a tentación de olvidarnos un pouco de que ao final estamos grabando para a xente e que menos que ter aquí a un espectador. A maravillosa historia do libro en Galicia
está publicado polo Consorcio Editorial Galego. Claro, a ver, hai que falar antes de meternos no seu contido, no porqué do libro e canto traballo che costou facer unha labor dun libro que eu lino, tuve unha oportunidade a través de bibliotecas, ou sí, é verdad que non o comprei, pero a resposta que me vas a dar vai ser moi obvia. É dicir, ti fixeches un libro divulgativo, queres que chegue a maior cantidad de xente posible, pero tuveches algunha tentación nalgún proceso do libro en facer un libro para amantes do viño, ou a túa aspiración sempre foi na creación do libro a que lle chega a xente da mellor maneira, que todo o mundo, independentemente de si é bebedor de viño, me refiero a un bebedor de viño cultural, non alcohólico, porque sempre decimos neste podcast, aquí falamos do viño como un produto a reivindicar para socializar e disfrutar en charlas e tal. Non falamos de nada de enfermidades, que despois xa sabemos todos como vai este tema. Eso, fixeches un libro pensando, tuveches a tentación de facer algo hardcore, algo de café para moi cafetero. A miña intención foi sempre mellorar a autoestima do sector productivo do viño en Galicia. Cando eu empecé a escribir de viño no cambio, no principio do século, por ano 2000 ou 2001, a autoestima, o sea, Galicia viña da época do productivismo agrario, acababa de pasar o caso do fraude das contraetiquetas do Ribeiro, no que tamén tiven a ocasión de participar profesionalmente porque levaba a prensa da institución que lle encargaran a veeduría da nova etapa para evitar e para surgir daquelo para evitar bueno, sobre todo para mellorar e dar unha imaxe de control despois daquel caso, realmente era catastrófica a autopercepción do sector en Galicia. Dista moito do que chegamos hoxe, non? Nesa falta de autoestima, colgaba un montón de mal. Non existía realmente un marketing do viño, non existía máis que o xermolo do que camiño que recorrimos ata que chegamos afortunadamente. Eu intuía ese percorrido, pero era descorazonador. Eu recordo unha conversa cando presentara un artículo cunha referencia histórica de un tema, e un alto responsable de un territorio vitícola, eu facía unha conta moi sinxela. Había unhas guías xa que descollaban a nivel nacional, a guía Peñín, estaba a guía Proensa, do País Aguilar, e tú collías os blancos a principios do século, collías os blancos e empezabas a contar. Os tintos poden empezar a pasar ahora, pero daquela era moi patente nos blancos. Contabas 10, e dos 10 a mellor 6, dos 10 primeiros nos postos de premio, eran galegos. Entón, se estamos no primeiro plantar por superficie, depende dos anos, de viñedo do mundo, primeiro, terceiro, estamos cambiando según algúns anos, pero estamos nos postos máis destacados do planeta viño. E dentro desos, nunha das dúas grandes tipicidades ou tipologías que é o meo blanco, estamos casi sempre nos primeiros postos, e que estamos entre os mellores viños do mundo. Eu facía este razonamento a responsable del e dicía, bueno, tampouco, hai que miralo así, mira tú, que había unha timidez e un conservadurismo que dicía, estamos no bo camiño técnico, estamos no bo camiño de filosofía cultural do viño, estamos nun dos mellores territorios para a produción de viño do mundo, temos unha das mellores historias e máis lonxevas de contar, de contido do viño do mundo, pero non nos lo queremos. Entón me din conta de que necesitábamos querérnoslo. E sempre tuve ese leitmotiv cando empecé a escribir e a investigar dentro do mundo do viño. Eu lembro no 2003, me parece, que presentei o documento que atopei en Simancas, que proba que nas caravelas de Colón iba viño do Ribeiro, porque o proba nun acta judicial, o que eso sería un testimonio do fiscal general del Estado, que daquela era un tal Francisco Salaya, que foi encargado por Reis Católicos de entrevistar a Colón e a varios dos colonos de Colón, cando despois de 1502 volveu o almirante cargado de cadeas, porque houbera uns problemas moi importantes alá, e entonces aquelo empezaba a torcerse a súa relación con Reis Católicos, e un pesquisidor fiscal os entrevistou. Entonces nun dos testimonios sale a luz o conflito que tuvo Colón con un clérigo gallego a quen lle requisou 1 ou 2 pipas de vino de Ribadavia. Eso está nunha tesis que a súa vez unhas investigadoras de Simancas acababan de aflorar 2 anos antes, e
é a primeira alusión a un viño de o actual en produción consumido no Novo Mundo. E é máis que eso. A historia tradicional e convencional do viño, que está a revisión, por certo, disso podemos falar despois se queredes, pero a convencional do viño é unha longa historia que empeza hai 5.000 anos en Georgia e que perpetra unha migración ao longo do mundo sempre de este a oeste. Salta as culturas clásicas, Sumeria, Cádiz, Babilonia, Grecia, Roma, chega aquí, continúa en América, tal, ahora está chegando a China nuns niveles que son impresionantes, pero o salto do Atlántico, ata unha nova evidencia, se realiza con viño galego, con viño do Ribeiro, de aí a súa importancia. Pois eso, sempre que busquei investigacións que están incluídas no libro, e que sí que ao mellor son máis hardcore, máis para a academia, pero sempre busquei que foran eso, algo que nos reafirmara no incremento da autoestima, porque eu creo que se non, ahora xa aumentou, ahora xa estamos nese punto, pero se non se houbera dado, houberamos tido unha rémora. É curiosa precisamente, as casualidades, non, que estamos falando con respecto aos momentos en que se fan as cousas, que ademais estamos nun momento non que fai pouco se publicou a historia esta, estreouse un documental, mellor dito, non hai todavía un estudio publicado, pero estreouse un documental falando da orixe de Colón, que tamén se ten algunha teoría de que é galego. Pero a verdade é que polo menos ti sabes ou podes demostrar con ese documento de que o primeiro viño que viaxou era de que a ciencia é así, primeiro a evidencia, logo se pode rebatir, hai outras deos que se pelean moito por ese eso que se vai decir. Jerez ten documentos un pouquiño despois, 6 anos despois de este, o sea, creo que é de 1508 ou 1510, pero ten documentos de embarque de vinos de Jerez, claro, en portos andaluces de Jerez cara a América. Este é anterior, e mañán pode aparecer outro documento, sí, entonces quedará a cousa vai así no mundo académico, no mundo científico, primeiro a evidencia, despois o debate científico, e posiblemente nese debate científico que che boten abaixo ou que rebatan o teu argumento, e se non está aí, evidentemente, hasta que outro dato o mova. Eu sempre conto, porque, algúns elementos de marketing do viño ten dado, e que concretamente Ribadavia, a cooperativa vitivinícola do Ribeiro, sacou algunhas coleccións para Estados Unidos que eran the first one, o primeiro elevaban unhas carabelas e para o mercado americano, no mercado sudamericano non vende Colón, no mercado americano sí, son cuestións xa culturais, socioculturais do novo mundo, entonces, son cousas a aproveitar. Logo, evidentemente, eso, pode haber mañán unha, de feito, é moi probable que a viticultura no Novo Mundo, sabedes que hai países nórdicos que esgrimen os viaxes de Erik el Rojo, que chamabanlle Vinland, pero chamabanlle Vinland por a vitis vinifera riparia, Berlandieri e silvestris, que por certo salvaron as nosas viñas despois na filosera cos pés que eran resistentes ao insecto. En fin, que a ciencia e a academia exigen rigor, non? Entonces, evidentemente, aquí temos un documento que hasta que non aparezca outro anterior ou unha evidencia arqueológica, de momento é a primeira evidencia de un viño actual que se consumiu en América. Sí. Eu o que tiña claro era decirche eso, que o libro para min non é nada revirado, é un libro de moi fácil consumo, e aínda que poda chegar a xente a través do noso idioma, que o galego é un libro que está en edición bilingüe. Está en edición bilingüe porque precisamente neste afán de divulgar e de que esa divulgación conseguira incrementar a autoestima do viño galego, claro, eu quero chegar me daba conta ademais de que os visitantes que se interesan en Galicia acaban interesados no viño galego e moitos deles queren saber máis, claro. Entonces queríalles brindar esa oportunidade. Pois dou fe de que lendo o teu libro apréndese un montón, e sobre todo o que distí nese proceso de elaboración do libro, seguramente en algún momento te planteaches, eu estou escribindo isto, pero ninguén mo vai crer. No. As historias, se as contas adecuadamente... A ver, no mundo do viño hai moita mitología. Moita mitología porque precisamente había unha ausencia de un corpus unificado que contara a historia do viño en Galicia. Parece mentira que sendo un sector productivo importante, pois non tuvera ese tal. Hai magníficos aportacións, están moitas delas, seguramente se me quedaron algunha fora e teño que pedir disculpas, pero na bibliografía que está no libro creo que hai obras fantásticas desde a
viños e viñedos do noroeste de España, que temos que facer unha lembranza a Alain Huez de Lems, que acaba de fallecer en Burdeos, e que é un erudito e unha eminencia enorme que percorreu Galicia nos anos 60 con 850 e a súa muller buceando cando non había os adiantos que hai hoxe que falamos ao principio para a documentación, buceando en casas rectorais, buceando en registros no tumbo de Celanova, en registros documentales antigos, para documentar as zonas de cultivo tradicional de Galicia do século XX, do século XIX, moitos outros que o analizan como Xavier Castro desde o punto de vista antropolóxico ou exemplos do século XIX que tamén hai, bueno, hai moitos, pero non había un unificado que dera unha visión conxunta, que eu creo que é o que é necesario a hora de decir, si vamos polo mundo presumindo de ser un rincón histórico cunha singularidade enológica e paisajística, pois temos que poder documentalo. Entonces, como eu, volvendo ao leitmotiv da autoestima, o que quería era documentar precisamente ese orgullo co que podemos defender a historia dos nosos viños, pois tiña que metelo todo dentro compacto nun solo ítem. Son historias que están aí, estaban desperdigadas, entón, a verdade é que non, nunca tuven ese problema, porque, por exemplo, no caso do Ribeiro, no que temos aquí ao lado o lagar do Castro de Santa Lucía en Astariz, que é o único lagar rupestre que está dentro de un recinto castrexo, e, por tanto, os propios historiadores da romanización, profesores de universidade, o circunscriben como único datable dentro da época romana. Pois aí está. Temos as publicacións, temos o lagar, que é unha visita preciosa aquí no Ribeiro, e temos unha serie de publicacións académicas que o circunscriben. Entonces, simplemente había que ordenalos e darlle un sentido. Había moito debate, porque neste noso país sempre se produce acción e reacción, como no tema do celtismo, non? Que ven no péndulo da historia do século XIX nun a outro e nunca para na sensatez do medio. Álvaro Cunqueiro, na Cociña Galega, en 1977, decía que o viño da Mandí era grato a Augusto, que entonces yo despachaban en carretas que iban a Roma. Álvaro Cunqueiro lle debemos moito no viño galego, no Ribeiro, no de Rías Baixas, e sobre todo no Albariño. O pai era de Cambados, e por eso se fai ali, ele estuvo moito no inicio da festa do Albariño de Cambados. Pero no seu libro A Cociña Galega dos anos 70 dice cousas así, porque era todo fertilidade, imaginación e unha pluma extraordinaria. Entonces, algunhas afirmacións así postas de xeito literario, para contextualizar, logo foron a outro lado recibir unha contestación: aquí non houve viño hasta a Edad Media, o Ramán. Como non iba o viño cos romanos, que tuvemos unha romanización tan forte, e os romanos se utilizaban, entre outras cousas, para as súas libacións sagradas e ritos non se facía nada sin unha labor auspicial ou augural ao principio que incluía unha libación. Como non iba a haber viño, a consumo de viño desde a época máis temprana. Entón, bueno, sempre estuvemos dun lado para outro e non había, simplemente hai que ordenar os recursos que temos nos museos arqueolóxicos, pois como é o caso bueno, os de Vigo e o de Ourense, teñen hasta cuncas de beber viño de industrias locales que levan xito Vivamos de Brindis aquí, por centro do Castro de Santomé. Simplemente había que ordenar os recursos e darlle o rigor científico das publicacións que os respaldan para generar ese discurso global e deixar un momento todas as mitologías aparte, inda que recollendo as mitologías, porque tuveron o seu valor, repito. Claro. A Cunqueiro nunca lle podremos reprochar que fabulara sobre o viño galego, porque, entre outras cousas, a historia veo refrendar que o que decía era, se non certo, si aproximado. Sí, claro, ao que se di sempre das lendas, non? Que sempre hai unha pouquiña parte de verdade, pero tamén aí está no mérito de manter a tradición oral, bueno, claro. Eso é moi importante, a través dos contos, eso é fundamental. Xa apuntaches algo fai un momentiño, e a verdade é que vamos a empezar a facer este repaso cronolóxico deste viaxe que imos facer polo tempo do viño en Galicia, pero claro, apuntaches o tema de Georgia fai 5.000 anos. Eso é o testimonio, digamos, certo e arqueolóxico máis antigo que existe? Científico, sí. Son os restos de ácido tartárico nunha vasilla.
O que pasa é que esa visión está mudando tamén neste principio de século, non? Porque si ben se pensaba que a evolución do mundo do viño era esa gran viaxe deste a oeste ligada á expansión das culturas clásicas coa triloxía de cultivos como o aceite e o trigo e o viño, hoxe están mudando. Hoxe está mudando, no libro tamén así o recollemos porque hai que, supoño que dará moitos froitos ao longo dos próximos anos, entonces hai que, está mudando porque en vez de pensar que o viño foi un descubrimento central e que se expandeu coas culturas clásicas, hoxe se está tendendo a pensar que a domesticación da vitis vinífera silvestris e das distintas variedades, o viño é unha liana, é unha enredadeira riparia nos ambientes húmedos, entonces se está pasando a pensar que é un fenómeno multifocal, é dicir, que como o descubrimento do lume ou das industrias líticas non foi nun sitio, sino que foi en moitos a vez. Claro. Entonces, agora, unha disciplina moi marginal, que era a carpoloxía, que estudia restos quemados e as sementes cremadas ou carbonizadas ou semicarbonizadas, semifosilizadas por a inclusión en ambientes hiperhúmedos na auga, o que do cribo iba pa montón antes nunha excavación arqueológica e quedou en moitísimos museos ali guardado nunhas adegas en caixas. Agora se analiza con microscopios e se poden xa non solamente datar por carbono 14 e outras técnicas, electroluminiscencia e moitas outras técnicas, sino que se estudia e se analiza con os esquemas, o índice Stammer, e con os esquemas se pode saber hasta que variedade era aproximadamente. Entón, por exemplo, aplicado iso a Galicia, unha semente de as salinas do Areal, que están ali no Salida de Castro, musealizadas como salinas, e como esa primeira industria comercial de Vigo, tan importante co comercio coas culturas mediterráneas desde a época de fenicios e cartagineses ata a da romanización. Pois ali apareceu unha semente de vitis vinifera silvestris en vez de evolucionar tachán cara a Albariño. E logo Albariño non veu por o camiño de Santiago, de mans dos monxes, do Císter, é un Riesling evolucionado. Bumba, un montón de mitos que caen e que se fixa xa unha nova tendencia. Logo apareceu tamén do século VIII en Rezabella en Ourense, outra, e tamén da máis ou menos así da época alto medieval tamén na Ponte do Burgo en Pontevedra, e máis que van a ir aparecendo aí no ámbito do que era a Galaecia, aí no norte de Portugal, en varios dos castros, en Guimarães, no Castro de Briteiros. Entón, de repente estamos vendo un símil que a mí me gusta moito facer coa lingua galega, non? A lingua galega é maioritariamente latín, pero ten aportacións das linguas indoeuropeas anteriores e ten aportacións das posteriores, porque tamén temos aportacións das árabes e das germánicas, non? Sobre todo dos suevos que estuveron aquí. O viño é exactamente igual. Claro. Exactamente igual. Temos as vitis viníferas preexistentes como ámbito propio de vitis, silvestres non cultivadas, e temos aportacións que chegaron despois da hibridación de ambas. Claro. É dicir, existe unha lingua galega do viño, non? Que son precisamente esta reserva da viñosfera que nos está facendo tan singulares no mundo do planeta viño global hoxe en día. Explícame un pouco eso, porque eso tamén o contas no libro e pareceme super interesante falar das variedades, da cantidad de variedades que temos en Galicia en proporción co resto da península e do mundo incluso, non? Eu teño a curiosidade de se hai un porqué, porque é un dato que sempre utilicei moito para darlle valor a Galiza, porque é moi importante, é importante, é moi característico, e aparte eu empecé no mundo do viño en ese momento en que empezamos a facernos ricos co tema de cantos máis variedades mellor e darlle valor. O porqué esta zona é tan característica con tantas variedades e tal? Moi ben, vamos por partes. Vamos a empezar por o porqué. O porqué é porque estamos ao final do continente. Como somos? Somos o Finisterre. É dicir, pensade, históricamente, calqueira migración desde o Cáucaso, desde os pueblos indoeuropeos, desde os suevos de Suabia, por certo, que eran os suevos viñan nun sitio que se chama Suabia, e chegaron aquí hasta a muller de Alfonso X, que creo que teremos ocasión de falar del, era tamén de Suabia. Bueno, donde empecen as migracións, cando pretenden conquistar ou coñecer ou colonizar novas terras, van hacia o oeste, pero só hai un fin, o Finisterre.
Entonces, se estamos asumindo a nova visión da historia da ampelografía universal, pensando que as domesticacións das vitis silvestris para facelas cultivadas ou usativas parten da adaptación das locales coa aportación das que veñen, pensemos que aquí é onde acabaron todas, pero iso pasa na historia e pasa na lingua, porque aquí acabaron os huevos, e non só vindo deste oeste, tamén de norte a sur, porque aquí acabaron tamén as invasións musulmanas, e aquí acaba o camiño todo aquel que empeza desde os países nórdicos ata o camiño francés, ata os ingleses que veñen e os do sur, acaban aquí. Ao acabar aquí, este é un cul-de-sac, un fondo de caixón no que van a acabar todas as aportacións ao longo da historia. Non? Pero, bueno, concretamente, que somos? Que somos dentro do... Por que somos unha reserva da viñosfera? Porque temos 67... O sea, aquí o noso carón está a EVEGA, a Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, no seu banco de xermoplasma hai 67, igual hoxe son perto de 70 variedades autóctonas de uso actual en Galicia. En España hai 150, somos casi a mitad. Todo o mundo presume de autóctonas, e todo o mundo ten, pero hai comunidades que teñen 4, que teñen 5. As nosas están moi adaptadas á variedade de minifundios, sempre se sinala como algo malo, pero pode ser algo bo, a variedade de climas, de topónimos, de ecosistemas. Non é o mesmo un ecosistema en Socalcos da Ribeira Sacra que as chairas de Monterrey, que un viñedo en altura en outra. Entón, precisamente a adaptación co agarimo e co traballo de un viticultor que está sabendo calé, pon aquí e proba, esa pode ser unha das causas. Pero a dimensión, por que é tan importante? É tan importante porque temos unha linguaxe propia dentro dun mundo que está dominado por 10 variedades. O 90% das viñas do planeta Terra, do planeta viño, son 10 variedades todas internacionales. 2 están españolas, que son o Tempranillo e o Airén, e o resto son estas que nos sonan a todos como Cabernet Sauvignon ou como Syrah. Entonces, dentro dese mundo no que compiten extensións mecanizadas enormes como a Valle de Napa ou zonas que hai en Sudáfrica, ora China entra cunha potencia inimaginable e que pronto vamos sentir nos mercados e vamos a ver como vimos en outras facetas do consumo. Cando todo o mundo está así, nós realmente o único camiño que temos é falar o noso propio linguaxe e diferenciarnos. Se aparte ese noso linguaxe é un linguaxe que se destaca universalmente porque está moi ben, porque está moi bo, e porque expresa moi ben o noso terroir, a nosa paisaxe, a nosa historia, bingo, temos algo que contar. É o relato que conta o Alvariño, é o relato que contan as trexaduras lá do Torrontés do Ribeiro, é o relato que contan as nosas mencías, é o relato que contan de aí para diante. Non? Entonces, de repente, temos algo singular que contar e temos algo singular que facer. Somos un poquinho, por decilo, cun exemplo moi sinxelo, somos reproductores do que se fixo históricamente co feito xacobeo. Tuvemos, que é hoxe facer o Camiño de Santiago? Ofrece un relato de séculos, pero cunha experiencia vital que cada un pode facer. Pois entonces no mundo do viño supemos facelo. Hai que agradecerlo a estas personalidades do viño, como Alain Huet de Lems ten moito que ver, pero tamén xente que nos 80, nos 90, como José Luis Hernández Mañas, que foi un responsable aquí da EVEGA, e moita outra xente que superon tomar esa decisión, porque se podía haber tomado a decisión de haber deixado un modelo, pois como teñen moitas, en España casi 100 denominacións de origen, e moitas permiten estas variedades internacionales e simplemente non son reconocibles. Son zonas productoras que non son reconocibles por nada. Galicia vende, e Galicia está triunfando no mundo do viño, e Galicia o ano pasado houve máis de 220 distincións importantes en salós internacionales de zona mundial, como Decanter ou como One Challenge ou como... Por que? Pois porque temos esa linguaxe propia. Entonces, iso que nos dá a singularidade é o que se debe protexer. Temos unha ventaxa, que aparte temos unhas variedades moi características, moi adaptadas ao noso territorio. Estamos falando das 10 principais, unha Chardonnay, unha Pinot Noir, que ten as características que se adaptan moi ben a distintos climas e a distintas características. Nós sacamos as nosas variedades de Galiza cando as sacan e non consiguen a expresión que temos en Galiza, co cal temos algo único e aparte que é difícil de que o leven dar. Efectivamente, está ahora, o mellor exemplo que temos agora é o debate sobre o Godello. O Godello está sufrindo un tirón de demanda
espectacular, inconcebible, claro, está se convertindo nunha febre porque de repente empezas a ler titulares nos Wine Lovers de Madrid da nova gran blanca europea, do novo Chardonnay, está tendo unha demanda impresionante. Iso tamén implica algunhas pequenas cordiales disputas domésticas, non? Como a que está tendo lugar entre algúns territorios do sur de Galicia por quen foi o Godello. Está normalizada, está inscrita no Atlas Internacional de Variedades de Viño, está escrita en primeiro lugar con nombre en portugués, Gouveio, porque é propia de todo o noroeste peninsular. Sí que podríamos discutir sobre quen foi o primeiro en recuperalo, e aí evidentemente temos que ser palmarios que Valdeorras, coa figura de outra persona que había que facerlle un monumento, que Horacio Fernández Presa, que co programa Revival se empeñou en recuperar unha variedade marxinal e casi ao borde da extinción, e sí que é verdade que a recuperación veu por Valdeorras, pero tamén non é menos verdade que propia históricamente de todo o noroeste peninsular, e que a tipicidade e a expresión do terroir será tamén en Monterrey como do Noviés. Ahora están cunha disputa, sí, que o mellor en zonas que non son propiamente históricas, como son Rueda e Bierzo. A Junta de Castilla e León acaba de paralizar a implantación en Rueda. En Rueda suporía seguramente unhas plantacións enormes e tal, pero claro, ao mellor sin a expresión do terroir que se lle pode dar a un Godello de Monterrey ou un Godello de Valdeorras ou un Godello do Ribeiro, que acaba de conseguir un premio nacional de blanco, non? Tamén na última cata do Ribeiro, que estive no panel de cata, houve moita polémica porque dimos o premio o mellor ribeiro o mellor ribeiro a un Godello. Entón como que pero bueno, pero nos catamos a cegas e o mellor era porque o panel de cata éramos todos moi do perfil de algo identitario do Ribeiro, e nós o calificamos con algo moi identitario do Ribeiro, que houve bastante ampolla, pero que era así. É unha tendencia, non nos olvidemos, é unha tendencia, as tendencias cambian. Fixademos o que está pasando ahora cos tintos, e que Mencía concretamente que hai unha paralización da demanda, ou mellor unha paralización da demanda por o perfil dos tintos, porque unha cousa está moi clara, eso sí que o levo dicindo nos últimos 3 décadas, máis o marxen do debate da autoestima, o sea, o viño galego vai a triunfar se sigue subindo dentro da esfera e do segmento de calidade. A demanda global do viño está baixando, deses 90 litros do principio do século XX estamos hoxe en 7,68, xa non é un alimento, xa hai unhas consideracións de saúde, hai unhas consideracións de consumo, o sea, a cerveza multiplicouse exponencialmente. Entonces, o único segmento que medra e que medrará sempre é o segmento alto. E precisamente ao ter uns viños de calidade con a linguaxe propia é o segmento que hai que atender. Nas esferas media, e por suposto na baixa, antiguamente Galicia como se exportaba en graneles. Era moi curioso que os anuarios de economía nos anos 90 e os graneles eran Angola. O 80% dos viños sin envasar, porque eran países coloniales portugueses, no que existe o consumo do viño, pero que teño... Bueno, eso todo pasou á historia. Oxe, o que medra, afortunadamente, vai por aí, porque o precio medio do litro de viño galego para exportación estaba en 0,59 céntimos no ano 2000, e hoxe está en 3,50, que é un dato magnífico según os datos que ten recollido Alejandro Padín da Guía de Viños de Galicia. É un dato maravilloso porque está a medio camiño co 7,90, me parece recordar, co 7,90 que teñen os viños de Burdeos. E ese camiño telo percorrido en 20 anos, en 24 anos, é magnífico. Volvendo ao exemplo dos viñedos extensivos, por exemplo, de Rueda, están a 1,5 aproximadamente, non chega. Entonces, aí vemos realmente por onde van os tiros. Temos unha linguaxe singular, temos uns viños de alta expresión e temos que continuar por ese camiño. Ese segmento non vai a baixar. Os demais poden e están a padecer unha conxelación da demanda. Volvendo un poquinho que contaches antes da influencia romana, eu sei que tanto no libro como nas túas conferencias, nalgúna das que te poden escoitar, falabas de pezas arqueolóxicas que ata fai relativamente pouco tampouco se consideraban como unha representación de acios, por exemplo, do viño, como que
digamos que non era pensable por parte dos, supoño, dos descubridores ou de quen analizou esas pezas, como que podían ser representacións de un certo culto ao viño, non? No, a ver, o arqueólogo é un científico, entón o arqueólogo data, mide, cataloga perfiles e fenómenos mensurables. E logo publica. Ao mellor o que non tiñan é que non tiñan postas as gafas do viño. E o que sí que levo moitos anos recollendo é todo aquilo que tal, coas gafas e coa óptica do viño. Eu que sei, a placa de amiadoso, por exemplo, de Allariz, que está no Arqueolóxico de Ourense, é unha belleza, é un trociño dun dintel, posiblemente procedente de algún recinto castrexo ou de algún castro romanizado, e ten unha representación ornamental, pero na representación ornamental figuran unhas follas de vide salindo dunha crátera que é un elemento de consumo do viño romano. Entonces, eu xa inmediatamente o catalogo como unha evidencia ornamental da presencia do viño. Logo sí que a crátera de Toralla, por exemplo, sí que pode estar posta como un elemento doméstico, pero hai que facer fincapé en que se había unha crátera en Toralla porque se bebía viño en Toralla, aí non está representado. Logo hai outros elementos que sí que son máis singulares, porque aí sí que ao mellor había algunha controversia e eu simplemente deixo a criterio do lector que juzgue el mismo, como por exemplo na arracada de Vilar de Santos, que ten unha representación que se catalogaba como un triángulo globular, pero que realmente é un acio. E sí que investigando atopei que había toda unha longa tradición de arracadas que representan acios. Por tanto, a ver, o viño cando chega aquí, nos albures do cambio de era e que a chegada dos romanos, hai que distinguir dos parámetros: o viño producido e o viño como consumo. O viño producido, efectivamente, sí que foi despois da romanización, pero o viño como consumo posiblemente chega nos intercambios comerciales cos povos mediterráneos, nomeadamente cartagineses e romanos, que empezan a chegar por aquí. Hai territorios do sur de España que sí que acreditan consumo desde o século VII antes de Cristo, e teñen cráteres, e teñen quílix, que é o vasiño de beber, e aquí non os temos, pero sí que empezamos a ter elementos como ánforas de tipo Dressel II, que son xa ánforas binarias, non ánforas olearias nin de transporte de salgazóns. E empezamos a ter todas as evidencias materiais desde o inicio da romanización, século I, século II. Entonces, o que eu fixen é xuntalas, como nese capítulo que se titula Primeiros indicios, e darles unha coherencia temporal como que son elementos materiales da cultura e do consumo de viño. E logo hai outras interpretacións que tamén son unha interpretación máis académica, pero que é unha interpretación de uso que incluye un silogismo, non? Que son, por exemplo, eu catalogo como índice de consumo de viño todas as aras romanas, porque calqueira experto na romanización e na cultura, e sobre todo na religión romana, sabe que unha ara era un elemento de culto que na parte superior ten un huequiño que se chama fóculus, no que se facían libacións. Unha ara non era só para poñer ou conmemorar, como pode ser unha lápida ou unha estela, senón que unha ara era un altar, como o seu nome propio indica, e como indica ademais esa maravilla de síncresis cultural que velas en moitas iglesias todavía sostendo os altares cristianos, non? Hai un exemplo precioso de Mixós en Monterrey, que os dous altares é unha iglesia antiquísima, posiblemente mozárabe do século VIII, están sostidos por dúas aras romanas, unha Diana e outra Bandua. Estive a semana pasada e non puden entrar. Hombre, pois chegou a deixar o teléfono de Fiti, meu amigo Fiti, que é o que vive ali en Mixós, un viticultor de Terra do Gargalo, e que é o encargado de abrir a iglesia. Sí, e poñía, o que pasa que era tarde, decía. O mellor ele está casi sempre na bodega, pero a bodega está do outro carón, do antigo Castro de Baroncelli, que é o Casteleo Monterrey actual, onde están as bodegas de Terra do Gargalo, de Roberto Garino. Hombre, eso, pues, non te... Mira, pues, podemos facer un programa desde ali. Pois mira, cando queiras falamos dos viños de Monterrey. Foi un descubrimento porque foi totalmente por azar. Había a feira en Berín, desviou unha carretera, e cando... dixen, unha iglesia do século IX. Nada, queda chai na mesa, historias do viño, e entonces en cada día contamos unhas historias do viño. Bueno, pois unha ara romana, o ter un fóculus e ser un elemento para realización de sacrificios ou de prospeccións augurales e, sobre todo, de libacións, implica que a libación se fai con viño. Entón, eu directamente xa paso a considerar que todas as aras romanas son un indicio da presencia da cultura do viño. Obviamente, non do cultivo do viño, pero ese viño dun xeito ou do outro estaba aquí. Se facemos análisis un poquinho máis poéticos, tamén podemos decir, cuantificar incluso o momento xusto en que unha vara de vidi
de vide sativa, cultivada, tocou o suelo de Galicia, pero ese é un elemento máis poético, vale? Os cinturións romanos levaban unha vara de vide para impartir disciplina, era o seu símbolo, era unha vara de vide. Entón podemos decir que no ano 137 a.C., cando o 10º Junio Bruto cruzou o Limia naquele episodio que recollen os historiadores romanos, todos, a partir de Tito Livio e de Apiano, esa vara do centurión que levara tocou o suelo galego, pero bueno, eso xa é unha interpretación poética, inda que non deixa de ser posiblemente real. Pero vamos, evidencias obviamente son as presencias de elementos da cultura material, da cultura do viño, como os vasos, como do Castro de Santomé, como as ánforas binarias, como as Dressel II que foron topadas xa neste século nun naufraxio na isla de Cortegada, como os altares rupestres que os propios historiadores consideran datables en era romana, como o Castro de Santa Lucía, o lagar aquí ao noso carón en Astariz, e a partir de aí xa hai unha explosión, porque a partir de aí hai representacións xa iconográficas de Dionisos, moitas. No Museo de Quiñones de León en Vigo hai varias lápidas galaico-romanas xa do século III, xa andando o tempo, entrando en era romano, con Dionisos e Ampelos representados, e a partir de aí xa hai unha auténtica eclosión dentro da tal, hasta chegar xa a elementos xa directos referenciales como esa vitis, esa pibide de vitis romana de Salinas do Real, tamén do século I-II, que xa son elementos materiais directos, non? E a conexión que faz entre Valdeorras e Pompeia? Bueno, eso é un xogo tamén precisamente da posta en valor que poden ter as cuestións históricas si facemos cruce de datos, relación de datos, non? Na igrexa de Santurxo, en o Barco, hai unha lápida dedicada a Libero Patri de un romano, ou galaico romano, que se chamaba Gaio Betio Felicio. Bien, Libero Patri é unha deidade antes da síncresis que os latinos romanos tuveron co panteón grego, xa tiñan moitas das deidades ou romanas ou etruscas por asimilación, que logo eles asimilaron a súa vez un proceso que se chamaba a interpretatio greca, que asimilaron logo ao panteón griego. Entonces, eles antes de que Dionisos chegara, Dionisos chegou dun xeito moi controvertido, de feito tuvo varias prohibicións históricas porque as bacanales eran moi escandalosas para a alta sociedade romana, porque as protagonizaban as mulleres, había un libertinaje impresionante. Entonces, bueno, pero eles xa tiñan unha figura anterior, era Libero Patri. Libero Patri estaba vinculado ás festas da fertilidade, da colleita e da vendima. Bueno, pois se está dedicado ao Libero Patri, está dedicado por un nome, a mí me empezou a chamar a atención ese nome. E investigando, topei que procede dunha familia de unha gens, os Beti, con amplias conexións comerciais e que estaba presente por todo o territorio latino. De feito, na Porta Nigra de Milán hai unha representación dos Beti e tal. Pero a miña sorpresa foi cando ao chegar a ese icono fundamental conservado no tempo da cultura romana que é Pompeia, por o que todos sabemos da erupción do Vesubio, a casa mellor conservada e o elemento central da musealización e da divulgación e da interpretación en Pompeia é a casa dos Beti, que resulta que son dous libertos, se sabe por unha pintada que estaba na casa de enfrente, que se dedicaron ao consumo, a comercialización do viño. Entonces, no libro trato de deixar un guiño a cada unha das 5 deos sobre a súa historia e o desenvolvemento que podía ter dentro do elemento do marketing histórico como a vinculación do viño. Este é o guiño que lle deixei a Valdeorras. Un inciso máis, a Casa Beti está totalmente decorada con frescos alusivos ao proceso do cultivo do viño desde a óptica romana, lagares, o prensado, as ánforas, o añejamiento. De feito, os frescos da Casa Beti son un motivo que se reproduce nos souvenirs cando vas a Pompeia e tal. Entonces temos un comerciante, temos un Vega Sicilia dos Beti en Pompeia, e temos unha lápida do século I inscrita, empotrada nunha parede na igrexa de Santurxo do Barco, que fala dun Beti precisamente. Eu deixo a pregunta no aire. Que farían en Burdeos se tuveran esa lápida? Claro. Pois aí está, aí lles queda. Claro. Xa fixeches referencia dos lagares. A verdade é que me parece algo super curioso, sobre todo porque é certo que, por exemplo, que contas que está aquí en Castrelo de Miño, está inserto nun
nun castro, pero despois hai lagares rupestres que están un poquinho máis aillados, non? Ou por lo menos a idea que teño eu, por exemplo, do de Leiro. Sí. Leiro non, o de, perdón, non. En Monterrey, en Monterrey tamén hai un. En Monterrey hai o Imbra. Hai máis de medio cento. Sí. Hai un percorrido precioso, a ruta dos lagares rupestres de Monterrey e de Oimbra, e se poden visitar máis de 25 nunha sola tacada da ruta do roteiro, pero logo hai moitísimos máis. Efectivamente, aquí temos un ao lado nun sitio moi bonito que se chama Peitieiros, porque hai un Peitieiros aquí e hai un Peitieiros en Gondomar. Vamos a ver, o lagar rupestre é unha realidade económica moi bonita, porque é unha realidade económica que implica a elaboración da primeira fase do viño na propia finca, pero a explicación, segundo os medievalistas, é máis chula aínda, porque é unha medida antifraude. Tú, no período medieval, a propiedade da terra normalmente dos señores feudales ou dos mosteiros están aforadas, alugadas, nunha linguaxe, nunha traducción un pouco apachesca actual, unha aluguera sin límite de tempo por varias xeracións a cambio de produto en especie, pero que mellor forma tes de controlar se o teu tú eres do mosteiro de Samos e tes viñedos no Ribeiro? Que mellor forma tes de controlar que o viño non foi adulterado que se o teu mordomo vai o día da vendimia e cobra as túas rentas a bico de lagar. Pois a bico de lagar é unha frase preciosa que se inscribe en todos os documentos de aforamento desde o século XI, en casi todos os testemunhos escritos que hai destes documentos en toda Galicia. E a renta se cobrará tanto a bico de lagar. A presencia de lagares rupestres na maior parte dos casos, posiblemente de datación alto medieval e medieval, ten que ver con esa medida antifraude. Se tú xa chegabas e exprimías e chopisaban e marchabas con mosto virgen, ese mosto non estaba adulterado. Entonces, donde hai un lagar rupestre, inda que sean zonas que hoxe nos choque moitísimo, aí creo que é o castro dos muros da cidade, me parece ali tamén en Monterrey, nunha montaña que se diz, pero isto é imposible, ou en outras zonas que ten aparecido da contorna de Ourense, en zonas que ten aparecido aquí no Ribeiro, e moitos deles tamén en Monterrey, son o resto, primeiro, da presencia do viño, segundo, da elaboración in situ, e terceiro, desa propiedade do viño que se plasmaba nos documentos dos foros, do aforamento, e tamén desa primixenia medida antifraude que se deduce dese cobro de rentas a bico de lagar. Que curioso. Bueno, seguindo con esta época un poquinho que vamos pegando saltos, pero bueno, é normal porque a conversación vai derivando. Sí que mencionaches o tema, por exemplo, das sementes que apareceron nas salinas en Vigo e tal. Canto de importancia ten precisamente que haxa ahora especialistas que se dediquen a examinar ese tipo de cousas, sobre todo para un campo como este, porque o mellor, ata de agora, o mellor analizar sementes ou restos tan non rechamantes como pode ser a arracada, porque a arracada ao final non deixa de ser un adorno personal, unha demostración de poder, de orfebrería, de moitas circunstancias, pero algo tan nimio, algo tan... En este caso temos a mellor, que Andrés Teira Brión, hoxe está facendo unha residencia en Oxford, é un rapaz moi novo que se especializou no análisis de restos carpolóxicos e que, xunto con Rafael Ocete, que é un señor encantador que está hoxe xubilado na Rioja e que foi o creador do primeiro atlas ampelográfico de Europa, foron os que catalogaron estas sementes tanto de Pontevedra como de Ourense, en Rezabella, como das Salinas de Arenal, e supoño que xa dixo que os próximos anos traerán moitas sorpresas neste campo, porque se percibe unha eclosión das inquedanzas arqueolóxicas en Galicia, se está excavando moito. Ahora, divulgar parece que por fin se está consolidando como unha obligación da excavación, e todo o mundo conta, e todo o mundo, por unha pequena prospección aparece unha torre alto medieval, e todo se conta no territorio, trátase de que se coñeza nese territorio para generar identidade. Entonces, eu creo que no próximo cuarto de século, tanto nas sementes como nos restos polinolóxicos do polen, que ainda máis
máis pequeno, máis difícil e máis, pero tamén aparece cos métodos actuais en que xa se criba todo, se investiga todo. Creo que vai haber grandes novedades nese campo. Unha curiosidade que se me está ocurrindo, que ao mellor ti atuveches falando con esta xente especialista, se pode marcar un parque jurásico no aspecto de decir que algún día ao mellor poden conseguir a través do traballo xenética e tal. É moi estimulante. A ver, a extracción de ADN degradado que as técnicas de multiplicación de PCR e tal de un salto enorme a onde eu sei no mundo dos antropólogos últimamente se están atopando cousas increíbles dentro da ADN neandertal, entre outras cousas. Saber que nós temos unha porcentaxe como Homo sapiens do 3%, entón, por que non? Por que non? Non coñezo que haya líneas de investigación nese sentido, pero preguntarei. E sí, pois imagínate que fora posible clonar ese proto-albariño. Exactamente, de tal, ou, pois sí, porque o carpolóxico implica unha carbonización, entón, non sei se poderá quedar algún tipo de microsatélite de resto de ADN que se poda multiplicar e despois estudiar, o desconozo, pero sí que sería unha idea moi estimulante, sobre todo pensando en esa exclusividade, en ese nivel de tal de chegar a decir, pois vos son capaz de crear ou recrear un viño que se bebía fai 2000 anos. Sí. Claro. Eso pensei cando que non o que falábamos antes de que realmente non a vitis había en distintos focos e non que se había traído, que ese concepto non o tiña, e o primeiro que pensei foi neso, co ADN buscar ese origen. Sí, sería moi... Vamos a ver, non sabemos que viño bebían os romanos, sabemos que era moi distinto, porque era un viño moi... En teoría era máis fuerte, porque o mezclaban e o rebaixaban sempre con agua, formaba parte do protocolo dun simposión, que usamos todavía a palabra para unha reunión científica de simposio, pero simposión non é máis que beber con. Se facía nunha habitación que era o andrón, literalmente a habitación dos homes, se mezclaba na crátera en proporcións que empezaban de menos a máis, de 3 partes de auga e unha de viño, e logo iba baixando e se bebía co quílix, que é ese platiño moi plano, con certa similitude á cunca galega, pero todavía máis plano. Non sabemos como vivía un falerno ou como vivía un dos viños máis, sería moi chulo podelo, sí, desde logo que sí, ainda que tamén faltaría unha parte que eran as técnicas de vinificación, claro, ¿no? Sí. Pero bueno, sería un avance tal, desconozco si se está explorando neste sentido e si realmente un resto carbonizado permitiría a extracción de ADN degradado, posiblemente. Algo que xa mencionaches eran esas tradicións pagás, sobre todo as que nun primeiro momento mellor tamén se trouxeron por a vía romana, e ti contas no libro que San Martiño de Dumio, xa da época visigoda, sueva, digamos que nun dos seus escritos pois penalizaba ou buscaba ou perseguía ese tipo de tradicións. Aí máis alá, ti dilo no libro, que máis alá do castigo que estaba dando conta de unhas tradicións que existían aí, que estaban presentes, non? Falábamos antes de por que unificar este corpus todo como historia do viño, decíache que é cuestión da óptica que lle pos encima, non? Claro. Desa lupa enológica, non? Entonces un dos documentos máis fascinantes e dos primeiros relativos corpus narrativo concreto, que é un documento completo que se conserva, é o De Correctione Rusticorum de San Martiño de Dumio, non? Do 1570 e pico, me parece recordar, ou 60 e pico. Ai, perdón, 1500 non, 560 e pico, moi temperán, non? É fascinante porque te das conta de que está intentando cristianizar contra algo. Está intentando reafirmar os valores cristiáns que logo quedaron, obviamente, hasta aquí estamos nunha rectoral, non? Hasta para sempre na cultura galega, pero ele estaba como notase no Correctione Rusticorum, percibise hasta certa desesperación por erradicar algo preexistente que lle tiña que fastidiar moito porque estaba moi presente. É culto ao diaño botar auga, botar pan nas fontes.
É culto diaño poñer velas nas encrucilladas. É culto diaño botar viño no lume. Que é iso? Que é botar viño no lume? É unha libación o que se facía nos altares, nas aras romanas, ou ao principio de calqueira actividade, ou ao principio de un viaxe, ou ao rogar que a fortuna te acompañara nunha cacería facendo unha libación a Diana, ou ao rematar unha oración fúnebre, ou ao emprender calqueira negocio. Son libacións. San Martiño de Dumio nos deixa, claro, iso é unha óptica que nadie mirara, non me cabe dúda que se alguén mirara a óptica enolóxica podería haberlo topado. A mí é un documento que me fascina desde que o lín por primeira vez por esa loita soterrada que demostra contra algo, pero nese é culto diaño botar viño ao lume, está describindo unha libación e, por tanto, nos está dando un indicio en pleno século VI de que, claro, obviamente había viño en Galicia e obviamente se utilizaba segundo os parámetros romanos, non? É increíble, a verdade é que é rechamante saber que te podes encontrar ese tipo de dato a través de documentos que é certo que San Martiño de Dumio é un personaxe moi rechamante de toda a nosa tradición e historia galega, pero en concreto que se podan atopar ese tipo de referencias é fascinante, a verdade que sí. O que sí que me gustaría era que me contaras un poquinho o papel que cumple ou que cumpliu Alfonso X nesta historia, neste repaso que fa sobre a cultura do viño, sobre todo de alguén que ademais escribiu na nosa lingua, porque Alfonso... as cantigas de Santa María están aí, non sei se ten algún escrito falando do viño. Si, nunha descarnio ten unha das citas que está recollida xa ca óptica do viño en Galicia desde sempre, é aquela nunha cantiga de escarnio que conta louva o bon viño de Ourense. A continuidade do Ribeiro é a continuidade dos Ribeiros do Miño e do Ribeiro do Avia. O Ribeiro chegaba hasta Ourense históricamente, de feito hai un barrio todavía en frente á entrada hoxe por acceso da autovía, o acceso centro do outro lado do Miño, que é o barrio do Ribeiriño, históricamente en Ourense, non? O Ribeiro era o viño de Ourense, que é ese viño que chegou entre o século XIII e o século XVI, en que as guerras europeas o desplazaron o consumo cara a outras zonas vitícolas europeas. Era o viño que se exportaba toda Centro Europa, as cortes europeas, as cortes anglosajonas. Era un viño que foi moi conocido en toda Europa. Elo canta nesa cantiga de escarnio como un viño de Ourense, non? Entonces o canta na nosa lingua, que a analoxía que me gusta facer a min do viño da lingua galega, con lingua propia, louvando como un dos viños reconocidos por a realeza, porque era a realeza, aparte ele era realeza porque aspiraba ademais ao trono de Carlomagno, ele aspiraba ao trono do Sacro Imperio Germánico. De feito, os historiadores o que máis lle critican é que consumiu as forzas da súa última parte do seu reinado en esa aspiración que non conseguiu cumplir, porque tiña vinculacións familiares a través de súa avia, precisamente con co trono do Sacro Imperio, e non o conseguiu. El ten moitas vinculacións porque foi educado en Allariz, foi educado por nobles, concretamente por a súa aya, eran nobles galegos. Foi educado posiblemente en galego, por eso empleou o galego como unha linguaxe culta europea na alta poesía culta do elemento diacrónico da súa época en todo o mundo, en toda Europa. Foi un momento alto. Conocía o viño galego, asimilaba ao segmento alto de calidade e o cantou nas súas poesías. Sin embargo, o mundo do viño ten máis cousas que ver, porque si cantou o viño do Ribeiro, tamén el foi o que conquistou Jerez. O sea que, fíxate, ten na súa ámbito histórico dúas das grandes denominacións de España hoxe en día vivas teñen que ver con Alfonso X, non? E ademais, bueno, tuvo unha das frases máis afortunadas, pero me parece que xa vamos a deixar para despois, non? Dentro do mundo. Para despedir, se a lembras de memoria, deixarei a satisfacción de deixar e rematar un podcast con esa frase. Desta época tamén máis ou menos, 50 anos arriba, 50 anos máis abaixo, eu sei que no teu libro aparece unha representación do escudo de Galicia, que ahora, a partir deste punto, vas a desenrolar, porque foi cando te escoitei nesa conferencia despois de ler o libro o que me estoupou a cabeza, porque nunca, de verdade, Luis,
mirei o escudo de Galicia con esa perspectiva. O da lupa mágica esta do vídeo, o da óptica, porque mira que está a vistas de todos. Exactamente. Da maneira máis, notoria posible, que claro, nos escudos, nas bandeiras. Cando se quere esconder algo, sempre se di que hai que deixalo a vista, non? Efectivamente. Ao ter esa óptica, pois eu o analizando todo así. Aquí hai que darlle sempre trato de non me esquecer do recoñecemento a un erudito fantástico que é Heitor Picallo, que fixo un análisis da presencia desa copa de viño que temos no escudo de Galicia, que nos converte no único país do mundo que ten o viño no seu escudo. Porque, bueno, a ver, igual se me escapou algún, pero tratei de contrastalos todos. Xa tiña o libro en imprenta e de repente me fixei no de Canadá e xe me cago no glorio, ahora sí. Pero non, é unha folla de carballo. Parece un acio, pero é unha folla de carballo. Entonces, na esfera real, somos o único país do mundo que ten o viño nos seus altos símbolos institucionais. Na esfera de ficción, non. Porque na esfera de ficción, en Juego de Tronos, a casa Red Wine sí que a ten, pero de un acio concretamente. Pero bueno, máis la de R. Martin, somos xa, isto é parte da poética, non? Pero sí que algo debemos ter de singular no mundo do viño cando temos nos nosos escudos. Heitor Picallo, que fixo un análisis de por que pasa isto, porque hai unha copa de viño profana, segundo a súa interpretación, sacra, segundo as interpretacións de moitos outros no século XX, no noso escudo. E preciosa tamén, porque nos leva un paso máis alá, dentro da poética. Xa non a que solamente eso, que temos o viño no escudo, senón a que Galicia ten nome de viño. Porque está? Pois está porque nos armoriais medievais a partir do século XIV, cando se fan esa especie de libros de estilo, ou manuales de identidade corporativa dos territorios con singularidade, naquela época se acude aos seus logotipos son a heráldica. Entonces, nesa heráldica empeza a describirse a Galiz en lengua provenzal, a dos trovadores, como sonaba, é unha paronimia, e sonaba igual con caliz, cun cáliz. Un cáliz que era profano, precisamente en varias representacións das cantigas de Alfonso X, hai algunhas do propio Alfonso X cos cálices na mesa, mesas opíparamente servidas, en que están sin tapa, algúns con tapa, outros para evitar a contaminación, ou que caiga unha amiga, ou que tal, os cálices de beber. Entonces, atopámonos en épocas tan temperás como no cáliz de Yale do 1500, con que se representaba a Galiz con caliz, con 3 cálices concretamente. Logo se singularizou en un, e logo se empezou a singularizar cas 7 cruces, pero estos son xa despois do protestantismo e que a reforma luterana empezase a acentuar os símbolos religiosos como símbolos de identidade. E cando se singulariza como que son as 7 cidades do antigo reino de Galicia, tal e cual, logo se chega o primeiro, esta vez sí, diseño de identidade corporativa da Xunta de Galicia, que é un concurso público que se fai en 1984, e hai un diseñador gráfico galego de gran sona, que é Prego de Carregal, toma como referencia ao cáliz do Cebreiro, que é un dos candidatos a Santo Grial, xunto co Santo Cáliz de Valencia, que ten tapa e cruz, e aí temos o noso logotipo e esa única bandeira e escudo do mundo que leva o viño nos seus símbolos de representación internacional. Claro, que o que se fixo foi iso, coller de referencia a un obxecto identificable, pero porque estaba aí. Porque estaba aí, efectivamente. Pero realmente o cáliz, digamos, a copa de viño... A primeira representación no Segas Roll, creo recordar que é de 1372, según as investigacións de Heitor Picallo, no Segas Roll están 3 cálices para representar a Galiz, son 3 cálices sin tapa, e simplemente un escudiño precioso con tonos de gules e azul, e son 3 cálices. Ese é o escudo primeiro que se conserva de la Galiz. El cáliz. A mí pareceme maravilla, maravilla absoluta. Cambia a identidade do escudo. Claro, desde que o escoitei, porque eu me quedaba que a parte sacra sempre, que, bueno... Sí, porque, bueno, tamén... É a partir da contrarreforma. Aí é cando se materializa. Hai escudos, esta historia non é baladí, ou é unha... Durero, que é un dos pintores centroeuropeos máis reconocidos fixo unha representación dos reinos de Europa por entonces molaba moito ter moitos reinos debaixo de ti, desde Alfonso IX no caso de España, porque querían ser emperadores. Entonces, para ser emperadores, si podes ter dous, porque divides Galicia, o antigo reino de Galicia, e o condado de Portugal, e tes un reino de Portugal, mellor que un.
porque eres emperador. Entón, bueno, nunha destas representacións que fixo Durero, salía unha representación e sale un cabaleiro portando un banderín co escudo do reino de Galís e tamén un cáliz, claro, un cáliz. Na propia representación do enterro de Carlos V tamén sale outro cabaleiro portando o escudo de Galís, que tamén é outro cáliz con tapa. Claro. Tamén nos séculos medievais é cando aparece a primeira denominación escrita, non quería mezclaro coa denominación de orixe, sino a denominación ou o testimonio de que existe unha riboira sacrata, non? Está vinculado precisamente con eso de intencionalmente, ¿no? O decía, sí. Hai unha historia preciosa. Está vinculado con o nacemento dun Estado moderno da Unión Europea, como é Portugal, podado do noso territorio, que era o do Reino de Galicia, non? Cando se casa doña Urraca con Raimundo de Borgoña, o seu primo ben e se casa ca súa irmá ilegítima por parte do rei que Tareixa de Portugal. Parece que Tareixa sempre tuvo envexa da súa irmá maior, e daí veñen moitas, e daí pasaron moitas cousas. Pero bueno, en todo caso, Tareixa se criou en Seoane Vello. Seoane Vello ainda existe hoxe, Seoane San Joanni, todos os Seoanes son un San Joan, está o carón de Monte de Ramo, e ela debeu coller lei ao sitio e, intitulándose como Reina de Galicia, por certo, lle cede os terrenos para que se fixera un mosteiro que logo foi ese gran mosteiro do sur da provincia de Ourense, que é Monte de Ramo. Nese documento onde di que lle cede os terrenos ao carón dunha roboira sacrata, é dicir, dun monte sagrado, dun nemetón, como hai tantos nemetóns, tantos bosques sagrados na Europa Atlántica, non? Empezando por Nimes, que tamén era nemetón, ou Tribes, que era nemetóbriga. Pois esa alusión é a que se traduciu nunha guía de viaxes de principios do século XX erróneamente como Ribeira Sacra. Logo se discutiu moito se era Ribeira Sacrata por ese carácter panceltista do término, se fora un bosque sagrado ou non, ou si, xa houve moitísimas discusións, pero a verdade é que no documento figura como Ribeira Sacrata, e dai ben o Ribeira Sacra, que fíxate tú, acabou dando nombre a todos os territorios vitícolas de Galicia. Os 7 grados de separación, falábamos ao principio do de San Martín Pinario de Moraime. En Moraime estivo recluído ou a custodia dos monxes de Moraime o fillo de Urraca, Alfonso VII, que despois foi Alfonso VII, precisamente por eses conflitos, esas disputas, para protexelo, creo que estaba a cargo dun conde de Traba. Estaba a relación, hai moito que falar da relación de Urraca co conde de Traba, pero que logo, no ano, justamente 1100, foi nomeado por a nobleza galega para impulsar e para empoderarse, que se diría hoxe, foi nomeado rei de Galicia no Obradoiro. Viña de aí. E creo que, se non me equivoco, sí que foi o primeiro en titularse emperador, o que falabas antes de... Sí, claro, é que entón aí é o que se perseguía, claro. Bueno, xa nos falaches un pouquiño ao principio, e non sei se tes algo máis que apuntar, eu penso que non, porque a verdade é que xa o dato en sí do documento que encontraches en Simancas co tema de Colón, a verdade é que é bastante potente, pero sí que seguimos un pouquiño aí nese máis ou menos paso entre a Idade Media e a Idade Moderna, sobre representacións que, gracias aos conflictos políticos, obviamente, apareceron en códices, en representacións do que sería unha antigua Ribadavia, un pouco dun xeito daquela maneira, non? Incluso o feito anglosajón é singular, ou xa un dos mercados principales para a exportación dos viños de Rías Baixas e de Ribadavia, de Monterrey tamén, e das demais zonas, pero en Ribadavia a primeira gran campaña, podemos falar das campañas de exportación, das campañas de imaxe do viño galego na Idade Media, non? Os viños galegos se vendían en toda Europa a través de la Marisma de Castilla, que ten documentada a escritora Elisa Ferreiro Priegue moi ben, que ten dado moitas charlas en cursos aquí en Ribadavia. A Marisma de Castilla non ten mar, pois sí que o tiña. O Reino de Castilla salía por o norte, por os portos desde Pontevedra hasta o Cantábrico, e por aí se vendía. Pero por que o demandaban? Porque houve varias campañas dos institutos de comercio exterior, contra as comillas do mundo, que podería haber por entonces, que deron pé a que se coñecera o viño galego nas zonas de Centro Europa e nomeadamente de Inglaterra. E unha delas foi o Duque de Lancaster estuvo asodiando Ribadavia no século XIV e tanto Ribadavia como Ourense acabaron entrando e acabaron
saqueando o viño que había, e gustoulles moito, e escribiron sobre del. As crónicas de Froissart escriben e describen este episodio e representan a toma de Ribadavia e a toma de Ourense nunhas ilustracións en miniatura preciosas, porque aparte deixan ver a superposición de mentalidades que podía ter aquele ilustrador flamenco que lle encargaron isto. Entón Ourense ten muiños de vento, Ribadavia ten, ao lado están as naos apuntando cos cañós, ten diversos anacronismos que che dan a riqueza dese cruce de perspectivas, pero o principal é que marcharon falando ben do viño de Ribadavia e logo compraban, e iba para lá. Houve outra grandísima campaña de promoción do viño galego en todo o centro de Europa, que foi os anos santos jubilares do Xacobeo. Desde o século XV, cando se fixaron naquela coincidencia dos anos santos o sea, cando que cíclicamente en domingo caía o 25 e o do apóstolo, que entonces se podía facer un ano xubilar e ter aí un Xacobeo, os barcos ingleses e centroeuropeos chegaban ata a Coruña e ata Pontevedra cheos de peregrinos, e para aproveitar o viaxe marchaban cheos de viño. Aí foi outro dos repuntes tamén, dos primeiros repuntes desa primeira idade do euro do viño de Galicia, que clavaron os viños galegos como un referente na identidade dentro dos viños de calidade, precisamente por o feito xacobeo. É que, cando falas dese tema con respecto a, primeiro, o viño como un símbolo de poder, que precisamente se escolleran en determinadas cortes o viño galego e non calquera outro, porque era un bo viño, era un viño de producción. Exactamente, era algo exótico. Tu velo en Cervantes cando contan, creo que no licenciado Vidriera, están bebendo nunha taberna xenovesa e entonces falan del fondillón de Alicante, do Malvasía Canaria ou dos Ribadavias. Os Ribadavias que sintetizaban, eran os viños. Os Ribadavias podían ser dese continuum dos ribeiros do Miño, dos ribeiros da Ave, incluindo Ourense, o que Alfonso X chamaba o bon viño de Ourense. Os Ribadavias que podían incluso, pode ser que hasta por metonimia, aparte por o todo, foran os viños galegos, claro, ou os viños do sur. Os Ribadavias eran un viño de sona e de consideración internacional. Claro. Penso que non o vendemos suficiente, o que distingue, que é algo que parece que, claro, a ver, viño teóricamente, a historia tamén fai viño, hai que esmagar a historia, tamén fai viño. E sobre todo cando a nivel europeo, digamos que o consumo de viño está moi extendido, é dicir, supoño que, por exemplo, os ingleses na súa maneira terían o seu viño, sería mellor ou peor, pero saber que viñan a buscar o viño aquí dá un nivel do que había, eso me resulta fascinante, quero decir que, en fin, de todas formas, tendo Francia, porque eles sí que non tiñan viño, pero Francia xa toque Burdeos existe tamén porque compraban os comerciantes ingleses, os tratantes ingleses, e creo que hasta ten bastante que ver co propio método que teñen eles de clasificación das añadas e da clasificación das, e foi realmente o comercio inglés. E cando marcha de aquí, despois da Guerra dos 30 anos e dun montón de conflictos de religión que a corona española estableceu en Centro Europa e literalmente decapitou os mercados, cando marchan de aquí simplemente marchan cara ao sur e cara a Madeira, Portugal e Madeira. E os viños fortificados de Madeira e os viños fortificados de Portugal é para aguantar a travesía e para poder ser exportado a illas colonias inglesas. Entonces aí realmente o mercado inglés se pode calificar casi como un gran catalizador dos viños do resto dos territorios. Eles sí que non tiñan por clima, empezan a ter ahora por o cambio climático. Creo que pegamos un saltiño cronolóxico, pero creo que unha das poucas victorias, como dices no libro, en canto a Armada, a famosa Armada Invencible, que nunca foi tal, foi precisamente por culpa do viño, non? Sí, hai un episodio increíble en que volca un galeón e morren 300 holandeses e ingleses porque o asaltaban para, como estaba varado, correus a voz de que levaban viños de Ribadavia e asaltaron para creo que era o galeón San Felipe, asaltaron e volcaron e morreron ali, o sea, foi o único que puderon naquel desastre, non? Pero sí que implica que era un objeto de desexo o viño, entón por eso xa tiven a ocasión de ver como ti, falando por exemplo antes de comezar a gravar con Jorge, calquera ocasión é boa para coller e crear símbolos
que poidan identificar os viños para que sean mellor, digamos, para un tema comercial de explotación, que é o que falabas antes, por exemplo, co do Burdeos, se tuveran certos símbolos que nós sí temos, non? Pero sí que sei que no libro faz fincapé sobre todo no tema de Monterrey, a denominación de orixe de Monterrey aquí que temos na zona de Verín, na comarca de Verín, bueno, na propia comarca de Monterrey, non? Que así se denomina, e despois os diferentes Monterreis que hai ao outro lado do charco e que se deben a unha persoa. Hai 3 Monterreis no mundo que son zonas vitícolas, en California, en México, é o noso. Sí, o quinto conde de Monterrey, Gaspar de Zúñiga e Acevedo, pode que sexa un dos poucos virreis de boa zona que quedaron no virreinato de la Nueva España, que neste caso é México, e no virreinato do Perú, que era todo Sudamérica o resto, e que os dous os ocupou el. Era unha persona naceu en Monterrey, formouse xa nas cortes da coroa española, participou moi noviño nas defensas de Bayona e da Coruña contra as excursións de Drake, do corsario Drake, en este escenario todo de conflicto coa corona inglesa, pero tiña unha formación humanística e posiblemente recollera o legado humanista de Bartolomé de las Casas, e cando foi virrei en México esforzouse moito en que non se escravizara aos indios, que non se lles privara dos seus terrenos, e máis que se devolvera porque xa se fixera, e que non se lles condenaran a morte en vida nas minas. Entón, cando morreu, tamén moi pronto, foi chorado por os indios, creo que o entierro e a comitiva foi multitudinaria, digamos que foi un virrei bo. Este virrei ten varios puntos de intersección que a historia, co comenzo da historia do cultivo do viño no Novo Mundo, e que non están aproveitados desde o punto de vista histórico e desde o punto de vista de marketing. Primeiro, esa singularidade. Imagínate, de novo volvemos ao caso de Burdeos, se Burdeos tuvera 2 Burdeos no mundo, e un estuvera no Valle de Napa, que foran unhas grandes zonas productoras mundiales, e outro estuvera en México, ao lado de unha ciudad de 12 millóns de habitantes, que é a primeira ciudad industrial de todo México, e cun potencial enorme, inda que fora solo como demanda, porque tamén se chamara Burdeos. Sí. Que estarían facendo? Bueno, pois nós temos esa singularidade. É simplemente, eu che podo decir o que estamos facendo. Nada. Non hai unha misión comercial, ni unha vinoteca que este posta en Monterrey, México, para vender os viños de Monterrey e darlles a coñecer esa singularidade histórica, de coincidencia histórica e de coincidencia no tempo e na expansión de un nombre. Logo outras habería que investigalo ou potencialo, porque outras non hai. As variedades dentro dese mundo monocromo de variedades internacionales, as variedades dos Monterreis, dos outros Monterreis, son esas internacionales que están en todo o mundo, non teñen unha propia, pero si teñen singularidades dentro. Mira, en Estados Unidos, en América completa, nos dous subcontinentes, en toda América, se dá por sentado, se intitula así comercialmente, a bodega máis antiga de América, Casa Madero, que está en México, en Coahuila. Pois sí, tamén coincide no tempo, e a licencia da súa primeira tal ya deu o conde de Monterrey. É dicir, habría moitas historias e microrelatos que aproveitar comercialmente que todavía non se están engranando para poder aproveitalos. E é curioso porque ademais sei que mencionaches que ademais estamos falando de que Monterrey de Estados Unidos, porque era xusto o que quería decir, estamos falando de dos Monterreis nun mercado moi potente en canto a exactamente, en canto a nivel económico, poboacional, un montón. O 1% dos mercados que moven o Monterrey mexicano e o Monterrey americano, o 1% desa demanda seguro que superan as ventas actuales do noso Monterrey actual. Claro. Brutal. Polo que estuve, escoitei xa fai un ratiño falando do ti máis Jorge, falando das diferentes uvas, a uva e o que é o cultivo fai que se promova o mestizaxe de cruces e todas estas cousas. Para ti, desde o teu punto de vista, que 3 uvas serían as que, é certo que dentro dese gran abanico de diferentes castes, non? Se dice así. Cal son as 3 uvas que dirías que definen o viño galego? É dicir,
igual ao mellor pode ser que sexa tentador falar pois de denominacións de orixe, decir, pois por exemplo, pois que hoxe en día pois quen di tanto Ribeiro como Rías Baixas, pois me tens que definir en que segmento cronológico. En que segmento claro, cronológico? En que etapa? Hoxe en día, para ti que me tens que definir se queres que chas diga por definición ou por oposición. Por oposición? Sí, vámonos a facer por oposición, para non facer sempre o... Sí. Pues mira, por oposición, a Jerez ou Palomino ou Listán podía ser unha. Pero por qué? Pois porque, por exemplo, a semana pasada Ribeiro acaba de congelar a posibilidade de facer novas plantacións desas uvas. A Jerez é unha uva que na época do productivismo agrario e cando había... O século XX foi condenadamente fastidiado para os ribeiros. Se superpuxeron as crisis de fitopatoloxías coas crisis económicas, a crisis do 29 que normalmente asociamos cos brokers de Nova York tirándose dos rascacielos, pero que fastidiou moito ao retorno de remesas de cuartos de emigración, foi un desastre. Hasta a xeneración dos espacios de agua embalsada novos en Castrelo do Miño, cambiou a meteoroloxía. Estamos vendo desde o Museo de Viña de Galicia esta nevia persistente de hoxe. O século XX foi tremendo, ya hasta acabar a trancas e barrancas, empezando esta maravillosa etapa que vivimos así. Entonces, dentro deses desastres do século XX no Ribeiro, un deles foi, e posiblemente a consecuencia dos outros, que había que producir máis para tratar de vender máis e ganar algo máis, nunha espiral perversa na que ao final se cambiou calidade por cantidade. A expresión deso é a uva Jerez. A uva Jerez produce moito grado, dá uns viños sin personalidade, ou polo menos sin a nosa personalidade, porque é unha uva que ven do sur, pero que se puxo de moda nesa etapa condenada de mediados do século XX. Entón, por exemplo, a uva Jerez pode ser unha desas uvas que me pides. Por qué? Porque xusto agora cambiamos o ciclo, pasamos a expresión das nosas castes, e a semana pasada o corpo técnico de O Ribeiro acaba de prohibir novas, está admitida todavía como variedade secundaria, pero xa non se pode plantar. Entón esa desaparece. É un paso moi importante que non sabía. Claro, entonces eso por oposición podemos che dar unha. Outra é tamén vamos a facer por oposición, e na que non é o mesmo caso, pero por facer algo estimulante mentalmente, e así contamos máis historias que se trata, non? Outra é a mencía. A mencía entra dentro do... Eu teria aquí que preguntarme o mismo que habría que definir o que é autóctona. Autóctono xa non se usa, usa de cultivo tradicional. E cal é a uva de cultivo? Porque precisamente por este novo enfoque que está vendo que é autóctono. O único autóctono sería unha vitis silvestris nativa. E no caso de Galicia, fixadevos o que vos vou contar, non hai hoxe. Sabemos que a houbo porque está no registro arqueológico, pero hoxe non hai. Isto é especialista, meu amigo Rafael Ocete, que a ten catalogada en toda España. Hai na en Asturias, caramba. Hai na en Andalucía, que se fan un vinagre salvaxe que se chama Agraz. Hai na nun montón de... E aquí teño percorrido, creo que hasta miles de kilómetros por ribeiras de todo tal, percurándoa, e xa o din por pechao, xa... No Val Miñor... nos río Touteiras e Miñor teñen ido a Logroño o Instituto de la Vicia e el Vino a analizar e a Valencia a analizar genéticamente, non sabes que cantidad de follas e de froitos e nada, non hemos topado. Pero bueno, a vitis vinífera está no registro arqueológico e ha de acabar de aparecer. A definición da autoctonía hoxe está cambiada por a de cultivo tradicional. E que é cultivo tradicional? Cando se pode documentar máis de 100 anos? Entón, a mencía, obviamente, é unha de cultivo tradicional en Galicia, pero se atopas no período prefilosérico é un milagro, porque non a hai. Ben precisamente do esforzo dun erudito que é José Núñez, o médico de Viloira, para encontrar unha variedade de tinta resistente facilmente insertable no pé americano no seu viveiro de Viloira, no Barco, despois da filosera. Ese é unha doble páxina, que me gustan moito as dobles páxinas de apertura de capítulo, que está
gracias a un fondo documental que está ali ao lado, nunha da Bertina, unha autorización que me debe que o Museo do Viño de Galicia para publicar, porque é unha foto antigua co sistema fordista, taylorista de producción en serie que fixo ali cun montón de personas insertando, e que de aí se replantou en todo o norte de Galicia no Bierzo, por eso. Pero entonces a Mencía si é autóctona, pero é hoxe non era mayoritaria antes da Filosera, si era do noroeste. Estamos nun caso como o Godello, igual que o Godello era do noroeste, pero non era mayoritario como é agora despois do proxecto Revival de Presas, non? Que xa che digo, ese sí que é unha persona que ten un mérito espectacular, como tantas persoas despois. Tal. E unha terceira, me pedías tres, e con eso ligo co das persoas de despois, son persoas actuais que como Carmen Martínez Rodríguez do CSIC, da Misión Biolóxica de Galicia, atoparon os 17 clons primordiais dunha uva a punto de extinguirse a finales dos 70, principios dos 80, con moito celo, de feito non están publicadas as ubicacións desos 17 clons primeiros, a reproduciron e a fixeron mayoritaria como é o Albariño. Pero non é a que vou dicir, vou dicir outra. Bien, pois a que vou dicir é o Barratiño. O Barratiño, que é prácticamente desconocida, según Carmen Martínez, é o próximo Albariño. É unha uva con posibilidades froitais e aromáticas espectaculares e florais, cunha producción moi pequeniña, por eso se chama Barratiño, pero vamos, acaba de admitir a Rías Baixas e Barbanza Iria, me parece recordar, e moi pronto empezaremos de feito, creo que unha bodega o vai sacar xa este ano todavía fora de Moraima, vai sacar un Barratiño que creo que se chama Mausiña, creo que vai sacar, todavía sin conta etiqueta, pero xa... Eu cando empecé o proxecto de Pentecostés pedín de poder plantar un pouquiño, pero non entrar entre as Rías Baixas, non, se non é legal, non o quero meter. E mira, é unha pena porque ao final... Ahora tiñas en produción. Un pouco, pero estaban falando de 4 ou 5 anos, se hubiese sido 4 anos antes, eu xa tiña que plantar, porque ten moi bo... Xa tiveste esa oportunidade de probar un viño? Non. Eu cultive un poquinho de ratiño na adega que traballei aquí en Leiro, en Ribadavia. A pouco, pois sí que tiña. Xa. E algún viño por aí. Pois eu o trinomio que me pides va así. Jerez, precisamente por a controversia histórica que tuvo, Mencía, porque a tuvo e a soupo, digamos, gestionar, é unha uva tradicional de cultivo en Galicia, e a Retiño porque pode ser o camiño do futuro, que é dicir, seguir buscando palabras nesta linguaxe propia nosa que nos fagan singulares dentro do mundo do vino. Claro. O que sí me gustaría, Luis, é que como tamén este podcast trata a veces de chegar a certas ou aportar certos coñecementos que o mellor ao común da xente que nos pode escoitar non coñece, foi algo que sempre me chamou a atención e algo que xa mencionaches moitas veces xa neste podcast, é o problema da filoxera, que penso que a maioría da xente, o mainstream, tampouco sabe exactamente. Sí que o mellor se vai a unha bodega aquí, ou sobre todo eu, por lo menos onde escoitei tamén moito, foi na Rioja, non? Na zona da Rioxa. E é ese problema que existiu, pois que foi a finais do 19 ou principios do 20. Efectivamente, a filosera de novo co símil que fago sempre que a lingua galega e o viño galego. A lingua galega é tan latín porque nos períodos ao final das guerras cántabras, na época do comenzo do Imperio Romano co emperador Augusto, houbo prácticamente un relevo de 0 a 100 da poboación galega, principalmente masculina, nunha generación. Nunha generación se pasou a falar latín e quedou as linguas preexistentes indoeuropeas e preindoeuropeas quedaron nos topónimos ata hoxe, e nos deónimos. Pero no viño tamén hai unha ruptura así radical. Todos os viños, bueno, isto pasa en toda Europa, ¿no? Todos os viños de antes e despois da filosera foron distintos. Desde logo o pé, porque era americano. Logo de arriba, pois, depende de si se tomaba dun xeito industrial como deste
viveiro de José Núñez, ou se collían da contorna, ou se foron algunha prifilosérica moi rara que pudo quedar, ou en algún terreno arenoso, pero foi un fenómeno, foi un gran genocidio causado por un alien, porque o filosera é un auténtico alien. É unha cousa, é un insecto que se reproduce en 4 etapas biolóxicas, nunha na raíz, nunha na larva, noutra unha tal, logo sube como un mosquito, e se carga a planta. Punto. E aquí, a exportación de unhos viñedos desde Estados Unidos buscando unha maior productividade chegou a finales do século XIX, entrou en Europa e acabou con todos, salvo rarísimo, moita xente presume, eu teño unha perfilosérica, pero é moi raro, si en Canarias, pero aquí, en continente europeo, en toda Europa é moi raro que haya viñedos perfiloséricos, se los cargou todos. Foi unha época dramática, imagínate que un cultivo daquela todavía alimento, daquela todavía garantía de salubridade no consumo de líquidos cotidianamente, e de repente desaparece, estuvo a nada de desaparecer hasta que ao final, se ensayaron todo tipo de barbaridades, se electrificaban as viñas, se botaba ácido sulfúrico, se intentou de todo, non? Pero, a solución era simple, buscar un soporte radicular que fora suficientemente resistente do hábitat da lá, que alá estaba acostumbrado o insecto de alá, o alien de América, pero a vez que as variedades de aquí para poder seguir beneficiando. Esa solución se estendeu. En Galicia entrou en 1872. Entrou por Vilar de Bos, remontou os cursos altos por a serra do río Búbal, chegou, deu un codo e volveu por Valdeorras e subiu ata o Ribeiro. E foi un desastre. Foi un desastre porque, ademais, coincidía máis ou menos no tempo que as outras plagas, o idio, o mildeu. Entonces, foi terrible. Foi o inicio do século XX para a viticultura, podémoslo imaginar dun xeito terrible, cargándose parte dun dos recursos fundamentales, con fama. Luis Domínguez Carro, de aquí, do Ribeiro, profesor de Universidade en Vigo, ten moitas aportacións de historia, concretamente do Ribeiro, pero ten unha que a min sempre me chamou a atención por terrible, porque parece dunha novela, podía haberlo collido Cela na familia de Pascual Duarte, ou podía haberlo collido cando faltaban os xornais e había fame en balcós como este, que isto era unha rectoral, pero en balcós como este de outras casas nobres que podían ter pazos de grandes recursos e que daban xornais, había polas mañás na Mencida, de días como hoxe, neblinoso xa de outonía, invernía e frío, máis xornaleiros que traballo que había. Entonces salía o mordomo, isto está recollido por Luis Domínguez en testemunhas directas e en documentos, salía o mordomo de certa casa aquí de Ribadavia coas petas, cos sachos, que ao mellor había 6 para 6 xornales, e abaixo estaban ao mellor 16 homes esperando e tiraban os sachos por a ventana, o que apañaba un traballaba, o que non a pasar fame na casa. Imagínate que che tiran desde un balcón un sacho e o tes que apañar o vuelo cos seus 3 kilos de ferro e o vuelo irregular do mango para poder ter un xornal ese día. Esa é unha escena terrible que a mí me chamou sempre moito a atención de un gran recopilador de historia do viño, como Luis Domínguez, e que ten unha forza dramática que merecía unha escena nunha peli. Se houbera sabido Doña Emilia, outra grande do viño galego, seguro que houbera posto en os Pazos de Ulloa, non? Xa. Tremendo. O que sí que vos quería preguntar é que realmente é unha praga que afecta a todas as vides que non son as que non están o pé americano, é dicir, que hoxe en día é unha amenaza que sigue aí. Non, hoxe teñen a todas, hoxe xa. Sí, de feito, ese debate con quen o tiñamos moito, porque eu en plantacións bellas fago un método que realmente, non é legal, pero é facer perfrancos. Ten unha plantación, unha planta nova entre bellas, é moi difícil botala arriba. Entón, o que facemos un sacodados. Metes unha vara para baixo, enraiza, e sae entre que, en vez de o brote da yema, sae unha raíz, e a savia que impulsa a planta nai, sae moito mellor. Cal é o problema dese método? A filosera. Eu con quen o fixe moito, porque eu estaba moi metido nese tema, me está empezando a meter,
Quien xusto chegou a xunta dele, estábamos dous locos no mesmo tema. Entón, ouse moito, de repente, pues, falo de miles de plantas, bueno, perdón, de centros de plantas. Quien defendía moito que, bueno, que o rosal, que estaba ali no extremo, temos solos moi areosos, co cara filosea non tal, bueno, que non, como que non iba a ser un problema. Eu este verán, por primeira vez na miña vida, nunha planta de castañal, atopei a filosera. Non na miña plantación, pero un señor que a tiña. E, bueno, foi unha locura porque foi como grupos de WhatsApp estos do mundo do viño. A ver se sabes que a xente nin sabía o que era. Pero que é un insecto... Eso, un alien. É un alien. O alien ten varias etapas vegetativas, é o que entra, é un alien. É algo super extraño atopalo así expresado, porque como xa ten a solución dos patróns, pero sí que está aí latente. Agora vou preguntar eu, porque teño que sacalo dentro, son xornalista. E hoxe hai algunha solución fitosanitaria, genética, tratamento de calquera tipo para a filosera? Non sei se non se podería vela, pero como se encontrou unha solución, xa quedou así. O mellor non se investigou porque se encontrou. Non sei se podía investigar, pero que é un insecto moi complicado, porque ten 4 fases moi distintas, entón é moi difícil atacalo. E todo que sexan enfermedades que están na terra son moi complicadas, porque unha folla é moi fácil tratar. O problema máis grande que temos hoxe en día, o que máis preocupa é a armillaria, que son hongos de terra, e o problema que ten é que é moi difícil tratar, porque como saneas a terra? Por exemplo, a armillaria, a única forma realmente de facela, podes estar botando químicos, pero ao final, como saneas toda unha superficie 1 metro hacia abaixo? É simplemente o barbecho. Quitar a madeira do que se alimenta, entón por cultivos que non teña madeira, non? E que a filosera pois pasa, ese é un problema. E bueno, logo se topou unha solución, pero claro, xa non é que só hubo que facer un borrón e conta nova e volver a plantar todo o que se arrancou, é que o patrón modifica as características do que pomos, é dicir, eu cando fago un cultivo non é un patrón e xa está, pois un dá máis vigor, outro dá menos vigor, entón, bueno, ao final esa mesma especie xa non é exactamente igual, porque algo é a mesma planta, algo intervén, entón sí que cambia todo totalmente. Estamos enfilando xa a saída do podcast. Perdón, pero sí, que non estou seguro que é outro melón moi grande, pero a forma sería o que están facendo en temas fitosanitarios, que é modificacións xenéticas, pero non sei se por ese lado vai. Agora mesmo están facendo modificacións xenéticas para que as variedades xa non collan enfermedades. Hai variedades que son moito máis resistentes ás enfermedades que outras. Entón xa hai varias italianas, chardonnay tamén, francesas, españolas non se están co tempranillo, non, francesas e italianas. Pero claro, no momento que as tocas genéticamente, os viños que están saindo son distintos. Claro. Entón é complicado. Xa. Sería tamén unha cousa progresiva, me imagino, de facer que a xente tamén vaya mudando un pouco o gusto. Claro, o que foi espectacular da filosera é que foi un borrón contra sí, un apocalipsis vinícola. Hai un libro moi bo que o sea, non é que é ficción, ¿no? Que a bodega Nora Gordon está moi ben e fala, é unha novela, non é, pero fala do mundo de viño, o colle moi ben, e fala dos franceses vindo a Cataluña a buscar a uva porque xa non teñen, cando os catalanes están encontrando co problema. Está moi ben, sendo ficción, vale. Falando de ficción e falando de novela, Graham Greene. Hombre, bueno, que contamos do iso. Claro. Fíxate que entre a publicación do libro e agora sí que aproveitaron, non sei se tuvo algo que ver, ojalá houbera sido un pequeno catalizador, pero que a Graham Greene encantaba vir a Galicia, e bueno, eu creo que
médicamente se podría definir o consumo de alcohol que tiña, pero é que, bueno, lo contaba, eu contan nos diarios, porque eran varias botellas ao día de whisky e de viño, con Leopoldo Durán, co seu factotum que tiña aquí, lle encantaba vir, e lle encantaba o viño do Ribeiro, e desarrollou hasta amistades personales, como co gaiteiro das regadas, en que botaban tardes inteiras falando baixo a parra ali de leiro do gaiteiro, pero que non sabían falar nin el galego, nin español, nin moito menos o gaiteiro inglés. É simplemente o linguaxe que os unía o viño do Ribeiro. E aquilo houbera sido... hai fotos, incluí algunha foto que teño que agradecer a Carlos Villarflor, o biógrafo, un profesor biógrafo de Leopoldo Durán, que nos las facilitou dos álbumes personales de Leopoldo Durán que tiñan en Cambridge sobre Graham Greene, está ali en Leiro co gaiteiro, pero se houbera un audiovisual ou unha recollida sonora daquela conversa sería espectacular, porque como facían? Porque non era casual, eran horas e os repetían todos os anos como un ritual. Sí. Tiña que ser algo único. Ahora, este ano en Carballiño recrearon aquelas épocas, sobre todo o froito que deron, que é Monseñor Quixote, unha novela escrita por Graham Greene, máis ou menos, con unha película posterior e gravada aquí concretamente no Ribeiro e tamén en Carballiño, non? É un episodio que tamén volvemos ao símil, se algunha, vamos cambiar de O por non tar, non? Vamos a dicir, se o Priorato tuvera un feito de que unha obra literaria dun autor universal actual anglosajón con película e tal fora feito ali, seguro que tiña un festival de cine monográfico, xa é llegado a él, non? E máis cousas, porque hai episodios increíbles, eu a partir de poderlo incluir hai algúns que deixei para ver se noutra edición, cando podemos, pero ten outra co Marqués de Murrieta e co Pazo de Barrantes, que é un pazo da familia Murrieta en Rías Baixas, moi vinculado desde fai moito, non é unha nova adquisición destas que se teñen dado, que daría para outro programa, por certo, porque xa é unha realidade que tamén nestes últimos 2 anos daba para outros 2 ou 3 capítulos dentro dunha historia de viño en Galicia, porque, bueno, só un apunte porque é espectacular. Graham Greene rexeitou a gran orden de Lenin que lle ofrecía os mandatarios soviéticos paseando por Cambados, meditando ali por os eucaliptales, mentras o invitaba a familia do Marqués de Murrieta, que eran os donos do Pazo Barrantes, para ver si Leopoldo Durán, o cura, o seu mentor que traía por Galicia, facía unha fundación que recollía todo o legado e os manuscritos de Graham Greene, que se houbera quedado se é un atractivo cultural en Galicia. Esa operación fracasou, pero ten un episodio que durou unha semana, transcorre no Pazo de Barrantes, está documentada e é un episodio maravilloso que tamén é a historia do viño en Galicia e que teremos que contar próximamente. Como curiosidade, seguramente moitas anécdotas máis que poderían facer que o libro na próxima edición fose o doble do que é hoxe en día, non? Seguro. Sí. Porque dache rabia especialmente saber que algo que te enteraches pouco despois de publicar o libro quedou fora. No, mira, o principal é todo o período, a materialización deste período de consolidación e expansión desta segunda idade do ouro, afortunadamente, que ten o viño galego. A materialización é o desembarco das grandes marcas. Iso non o debemos ver como algo malo, sino que é o respaldo de que o viño galego mola moito. Exactamente, eu vexo así. Entonces, as grandes casas, pero as grandes, como Vega Sicilia en Rías Baixas, que a marca que iban estarse este Nadal, creo que non, pero están aí, creo que congelaron porque só queren que sea calidad perfecta, pero as dúas grandes marcas de Blanco, Rías Baixas, que van a sacar, que son, se mal non recordo, Deiva e Arnela, me parece, que son as marcas que van a sacar, pasando por Pago de Carrovejas e Quino Ribeiro, pasando por outras grandes, ou Joy Ventures que están facendo como Terres Gauda e Roberto Berino Gargalo en Monte. Eso son a expresión de que se empeza a capitalizar, que isto é algo moi importante a nivel internacional, é moi importante a nivel dos mercados, e queren ter aquí a súa pica en Flandes, e ademais teñenas os grandes. Pois iso, por exemplo, xa pasou todo dos mates a segunda edición, e son moi importantes esas. Ti falas antes de Lens, é curioso que a primeira vez que escoitei falar de Lens foi por un libro de Alma
Alma de Carrovejas. Pablo Carrovejas ten unha fundación de dar a coñecer o mundo do viño, fixo unha publicación sobre Lens e os viños aquí en Galicia. Cultura líquida. Cultura líquida, exactamente, perdón. Cultura líquida. Te dije Cristina Alcalá. Justo. Ten que vir eles a refrendar o noso, non? Por iso é tan importante que fai Luis, porque aquí non o facemos. Rematamos. Pero quero que me digas 3 persoas polas que hoxe en día dirías que o viño, esta segunda idade de ouro que estás comentando, podería facerlle que o diste en moitas partes do libro de diferentes monumentos que habería que facerlle a certa xente. Sí, pois, sin lugar a dudas, Alain Huez de Lems, que aparte acaba de fallecer, outra persona que lamentablemente tamén acaba de fallecer, que é Isabel Mijares, la dama del vino, unha enóloga, foi a impulsora de moitos dos organismos de representación dos enólogos, e impulsora da tecnificación dentro do mundo da enoloxía, e morreu tamén o ano pasado. Era unha enóloga que traballaba en todo o mundo e fixo moito por os viños galegos, pois precisamente con este proceso de autoafirmación da súa fama e do nivel de calidade que se estaba acabando. E logo, pois, xa o citamos tamén, e non tuvo recoñecementos, pero había que impulsalo, porque está detrás de que estas castes, este idioma propio, foran no seu momento vehiculizados desde a investigación e desde a tecnificación de elementos como a Vega, que é José Luis Hernández Mañas. Bueno, vamos faller 4, hombre, que total... Sí, a ver, si por manter a... E Presas, este señoriño que se encabezonou en recuperar o Godello a finales dos 70, principios dos 80, con aquel proxecto Revival en Valdeorras, e conseguiu precisamente que hoxe sea a gran... Tú se vas por Madrid nun sitio de wine lovers, requintados, estirados, que lle pedon tal, un blanco, pero que me sorprende tal, che poñen un Godello, che explica. O proceso que viviu Alvariño, ou o proceso que viviu tantas veces na historia a unha treixadura lado de Torrontés do Ribeiro, non? De todas maneiras, sí que me gustaría, que é unha cousa que me surxiu agora segundo estás a falar, porque o mencionaches cando presentaches o libro en la región, e é a traducción de Godello e Verdejo. Pero son exactamente o mismo tipo de uva, porque aí atrás sí que... No, con Verdejo non, Verdello Louro. Verdello Louro, vale. Ves? Ya en zonas, concretamente esta, creo, de memoria, ahora creo que en algunha zona de Monterrey. Vale, perfecto, xa está aclarado, porque a miña cabeza... O mundo das polisémias e das sinonimias dá pa moito, porque pensei que era unha ciencia que viña de abaixo arriba, era da praxis agrícola, entonces que hai polisemias, e aquí no túnel do viño, do Museo do Viño de Galicia, que hai que animar a vir a xente a visitar, están todas as variedades contidas, está a máis asombrosa que a Tempranillo, que son unha loucura, porque a Tempranillo, que en Cataluña é de Lebre, é tinta país, en outro lado é tinta española, en Portugal é tinta roiriz, ou aragonés, ou en outros lados, bueno, en Monterrey e Araúxa, o fenómeno das polisemias, e hai polisemias totales, polisemias parciales, é un mundo complexo, entón, para iso hai que ir ao Atlas Internacional de Variedades, e ali están xa todas especificadas, e a polisemia en cada ámbito geográfico. É que fíxate na miña cabeza, como fixen esa mezcla ou esa equivalencia tan simplona, claro, eu decía, pero como pode ser posible? Se é a mesma traducción que agora haxa esa polémica de que querían levar o Godello a Rueda, esa polémica que había tan potente, decía, pero si é a mesma tipo de uva. Non me desveredes, encarna e aglutina un problema tamén de marketing que nunca foi resolto. Variedade ou territorio, si foi resolto, territorio é a expresión cunha variedade, e aparte hasta no ámbito legal, no plano legal, hoxe non lle podes chamar un sitio Alvariño, ese gran, pero logo o que pasa é que mentalmente sí que son un referente. Claro. Entonces mentalmente tú sí que podes chegar, claro, non vas pedir un Cabernet Sauvignon porque che poden poñer literalmente en calquera parte do mundo. Claro. Pero sí que en casos concretos, moi concretos, sí que como un Godello, porque vas, ou un Alvariño, que sigue sendo un dos San Benitos que todavía loitan por desfacerse, claro, en Rías Baixas, onde xubo. Entón, é unha desas partes inconscientes de marca, que non é marca, que non é legal, pero que sigue estando na nosa identificación porque é unha forma de nombrar algo. É como o referente do precio. O referente do precio sigue sendo o máximo referente de calidade dentro dun produto, nomeadamente do viño. E se ti agora entras nun club do gourmet dun comercio de alta gama e che dan un vale de 150 euros,
pero telo que gastar solo nun viño. E tú, a que vas a identificar? Ostras, a ver cal é o máis, a ver se hai un Mouton Rothschild ou un tal que sea, porque nos sigue sendo un referente. Non son os adecuados, non son os recomendados, en algúns casos non son os legales, pero son os que son. Entonces, os nombres das variedades siguen tendo parte desa identificación de marca, é ineludible, é un feito lingüístico humano. Rematamos entre as paredes deste Museo do Viño que, como di Luís, hai que visitar. Hoxe, a verdade é que viñemos en mal día porque viñemos a facer a grabación e tampouco creo que nos quede xa moito tempo para facerlle unha rutiña por aquí a ver as cousas máis importantes. Na Casa Reitoral de San André de Campo Redondo, e aquí pois ao pasado falou a través de Luís contándonos estas historias, estas anécdotas e sobre todo as gañas de reivindicar o viño galego. Efectivamente. Se queres, falábamos xa ao principio de Alfonso X. É un brindes que se atribui a ele que hai que universalizar porque o que venga a condensar nunha frase varias das esencias de cousas que melloran co tempo. Entón dice que, literalmente dice que imade vellos troncos, lede vellos libros, tede vellos amigos e bebede vellos viños. E condensa moi ben a actitude que hai que ter diante dunha copa de viño. Efectivamente, porque efectivamente nesta lareira estuéramos unha leña añeja e seca que estuvera ardendo ben aquí entre uns vellos amigos tomando un bo viño añejo, pois o mellor símbolo do disfrute que pode haber. Efectivamente. Mil gracias, Luís. Moitas gracias a vos, é un placer. Gracias, Jorge. Eu hoxe disfrutei un pouco e nada máis.